votar a favor. Non porque non recoñezamos o labor de Bata nin das outras entidades que hai no Concello, non porque valoremos cuestións económicas, porque non é certo, é o que distingue. Hai cousas que non son valorables, é dicir, que realicen o seu traballo, que teñan a posibilidade de realizar un traballo pagado, pois é importante. Ahora, nos xestionamos un Concello, e nesa xestión é onde entra pois as necesidades que teñamos en cada momento. Que este ano o convenio se firme de marzo a setembro non quere dicir que o ano que ven non se vai a firmar de xaneiro a decembro ou de marzo a decembro como estaba antes. Eso non implica que necesariamente se vai a deixar de contar con eles, nin que non se vayan a facer convenios anuais. Solo que neste ano acordouse con eles, ademais, facelo desta maneira. Porque non o decidiu unilateralmente o Concello. Acordouse con eles, co director que estivo aquí en 2 ou 3 ocasións para tratar este tema, e foi o que se acordou. Por lo tanto, lóxicamente, pois non podemos estar de acordo con esta moción. Gracias, Pilar. Bueno, eu solamente facer 2, 3 anotacións. Dúas, tres anotacións, Enrique non tes a palabra. Solamente facer 2, 3 indicacións. Primeiro, bueno, que nos respetamos moito, eu creo que xa comentou Pilar tamén, respetamos moito, por suposto, non pode ser de outra forma, o traballo de Bata. Nos chegamos a un acordo con Bata dunha maneira ordenada, para que traballasen dunha maneira ordenada e sabendo exactamente o que facían, e a día de hoxe están facendo un traballo sempre o mesmo, que é a limpieza de todas as rotondas do Concello de Ribadumia, e a verdade é que o están facendo perfectamente, están facendo ben, por lo tanto non hai ningún problema. Pero si hai un orden a hora de levar a cabo as tareas, a hora de levarlos a cabo os traballos que ao mellor, pois, nun momento determinado, pois non había. Antes de presentar a moción esta, que sepas que o concelleiro, Miguel, tuvo unha reunión, ou polo menos chamoulle por teléfono ao representante de Bata para darlle máis traballos, para que os vira e a ver se eles podían levar a cabo as distintas tareas ou necesidades que podía ter o Concello. En esa xestión quedamos. Por lo tanto, a moción vai despois de que nós xa tuvésemos contacto co representante de Bata para incrementar as tareas ou o traballo a levar a cabo. É un fin social, por suposto. Eu creo que eso non cabe ningunha duda, pero tamén eu creo que é importante respetar o resto das entidades sociais. E eu teñolle que dicir ao concelleiro Martín que no ano 2014 as entidades sociais só se gastaban 15.726 euros no 2014, cos teus compañeiros do Partido Popular. No ano 2015 15.726 euros, no ano 2016 15.922 euros, no ano 2018 pasamos a 18.452 euros, no ano 2018 23.022 euros, no ano 19 23.022 euros e no ano 2020 23.772 euros. Por lo tanto, este equipo de goberno eu creo que foi incrementando paulatinamente a labor coas distintas entidades sociais, e entre elas Bata tamén. Pero si che teño que facer un apunte, porque os teus compañeiros de Partido Popular de Ribadumia, no seu momento, que fixeron un show político no Monte do Castro, pola limpieza do Monte do Castro, porque ti te referiches ao Monte do Castro, nos criticaron a este equipo de goberno porque os de Bata estaban limpiando o Monte do Castro e non eran profesionais. Simplemente facerche ese apunte. E nós sempre confiamos en Bata para levar a cabo eses traballos. E pola miña parte nada máis. É dicir, eu creo que as explicacións que dou a concelleira creo que están son xustas, sensatas, e non podemos aprobar esta moción, sobre todo porque a quen a planteou lle faltaba información e non expresou na moción as necesidades ou por que habíamos feito isto. Por tanto, evidentemente non podemos apoiar esta moción. Pero eu si che podo dicir que
que aparte do traballo que están facendo, que está cuantificado, que están facendo toda a limpieza das rotondas, que estamos moi contentos co traballo deles, se lle dixo que estábamos contentos co traballo deles, e se lle dixo que podíamos ver a posibilidade de incrementar as tareas a levar a cabo, que o tiña que ver o supervisor ou a persoa que, bueno, pues que de alguma maneira coordina o servicio para incrementar o traballo. Por tanto, non hai nada novo nesta moción, simplemente é unha moción política para querer quitar o rendimento X, pero evidentemente bueno, eu creo que non hai moito máis que decir, é dicir, nos confiamos no traballo deles, apostamos polo traballo deles, pero tamén de todas as entidades sociais. Esperanza Salnés, como dicía Pilar, é dicir, todas, Asociación Gotas, TDH, Salnés, Banco de Alimentos, a Fundación Amigos de Galicia, é dicir, todo. Hai que dicir que do 2014, que tiñamos un gasto de 15.726, o ano 2020 en 23.772 euros. Eu creo, Martín, que iso é compromiso coas entidades sociais. Pasamos a votar o punto... Teremos dereito a decir. Eu presentei a moción, ni sequera fixen unha aportación política, que decides vos. Pasamos a votar o punto número 5. Pasamos a votar o punto número 5. Xa interviches. Pasamos a votar o punto número 5. Pasamos a votar o punto número 5. Non, claro. Que conste na acta que o portavoz do Partido Popular recorda yo ao alcalde que o que presenta a moción ten dereito a cerrar o turno de intervencións nesa moción, non o señor alcalde. Pasamos a votar. Sí. O sea, que competencia para dar, cando fala Pilar si pode falar, para cando dar falamos e nós non. quitar palabras é o señor alcalde. E o que ten que ter respeto tamén. Pasamos a votar o punto número 5 da orde do día, que é a moción de Somos Ribadumia para a recuperación do convenio de colaboración anual coa Asociación de Autismo BATA. Algúnha aclaración, Dolores? Para... Votación de todos os puntos que contiene a moción. Votos a favor? Votos abstencións? Votos en contra? Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é dar conta de varios asuntos escritos presentados. Empezamos polo punto 6.1, que é dar conta sobre o presunto incidente da Rúa Mimosas no número 14 o día 4 de xuño. Bueno, o 9 do 6 do 2021, o concelleiro do Partido Popular Martín Vázquez presentou un escrito aquí no Concello de Ribadumia para dar explicacións sobre o acontecido da noite do venres 4 ao sábado 5. No que solicitaba tres puntos que vou a pasar a decir pois en breve. Hai que dicir que na Xunta de Portavoces do 25 de junio Pilar Martínez comunica aos concelleiros que se iba a dar conta neste pleno sobre os incidentes do 4 e 5 de junio, coa idea de dar todas as explicacións ao escrito presentado polo Grupo Popular e tamén un comunicado que fixo público o Partido Socialista. O 29 de junio, as tres forzas políticas, despois de haberlle dito que íbamos a dar as explicacións oportunas, pois presentaron unha moción nun pleno para presentar un pleno extraordinario, para facer un pleno extraordinario. Bueno, eu primeiro quero dicir que no que é a celebración da festa do viño tinto é que o escrito presentado por Martín ven a dicir que Ribadumia se ve perxudicada a súa imaxe. Eu entendo que eso é mentira. En todo caso, hai que dicir que a pérdida da imaxe é provocada polo concelleiro de Somos Ribadumia.
e tamén por culpa dos firmantes ou da oposición do Partido Popular de Ribadumia e tamén do Partido Socialista, por facerlle caso á difamación e ás mentiras sin, de alguma maneira, ter constancia da veracidade do que comunica Enrique Oubiña. Din algúns medios de comunicación, que eu non o comprobei, por suposto, que non se tramitou ningunha denuncia por parte da Garda Civil. Din os medios de comunicación. En cambio, por parte do Partido Popular, se lle dá credibilidade, validez a difamación por parte do concelleiro de Somos Ribadumia. Como dixen nos medios de comunicación, con moito respeto, con moita prudencia, por suposto, David ten a conciencia tranquila. Se a oposición, se o Partido Popular, e despois, cando sea o pleno extraordinario, vou a matizar aínda máis todas estas cuestións ou dudas que poidan xurdir, pero sí teño que dicir que se a oposición, se o Partido Popular de Ribadumia considera que hubo accións ilegales, evidentemente, ou que hubo algunha irregularidade, e se consideran que ten peso suficiente, pois o teñen que levar ao xulgado. E non se pode utilizar a mentira, nin se poden utilizar o que nos transmiten pois certas persoas. En canto ao intercambio de declaracións entre os medios, ao que se refire ao Partido Popular, non podo entrar, pois é unha opinión sesgada por parte de Somos Ribadumia, da que se quere aproveitar o Partido Popular. Enrique Oubiña solo sabe pedir a dimisión. Si fose tan grave a situación, e sabendo que Enrique Oubiña vive arriba ou encima ou moi pegado á casa de meus sogros, pois evidentemente moi grande non pode ser a festa, ou moitas irregularidades non poden ser, non pode haber, porque evidentemente a quen temos pegado, pois sabemos perfectamente o que hai. E se fala de festa ilegal, eu non lle chamaría festa ilegal, porque non é festa ilegal, xa digo. Sabendo que Enrique, que está ao lado, pois evidentemente non se poden facer moitas cousas ilegales, entendo eu. Eu creo que actuamos con, si é certo, que, bueno, pois tuvemos unha festa, unha toma de viños, entre amigos, pero entendo que se actuou con moita responsabilidade, con moita seriedade, con moita prudencia, entendo que eso é así. Se menciona que varios concelleiros que estaban nesta festa e o Partido Popular lle dá credibilidade, cando iso non é así. Que a mí me conste, na Garda Civil non hai denuncia. A versión que dice Enrique Oubiña non se axusta para nadie á realidade. Trátase de, bueno, pois, enmascarar, trátase de perxudicar a un equipo de goberno, a un alcalde, a un concello, sin importarlle para nada a imaxe do Concello de Ribadumia e a imaxe da festa do viño tinto cando estábamos a vir precisamente esa festa. Cando Enrique fala de ameazas que saen nos vídeos, eu teño que dicir, e ningún partido da oposición me preguntou, pero eu non estaba aí, precisamente nesas ameazas. Eu non estaba nesas ameazas. Sí, eu non estaba nesas ameazas. No, eu non estaba nesas ameazas. Eu non estaba nesas ameazas. Non estaba nesas ameazas. En cambio, ti tratas de alguna maneira, desprestixiar. O Partido Popular e o PSOE exigen explicacións públicas, íbamos a dar explicacións públicas neste pleno, vamos a ampliar máis
no pleno extraordinario, sabíades todos que se iban a dar explicacións, porque o comentou a portavoz Pilar Martínez na Xunta de Portavoces. É certo que hubo unha patrulla da Garda Civil que se persoou na casa, pero entendeu que non había ningún motivo pois, de sanción, de denuncia. Se algunha persoa, tamén teño que dicir, veciño, pois se sintou ofendido pola actuación, pois evidentemente teño que pedirlle disculpas, porque ten que ser así, non pode ser de outra forma. Pero de tergiversar a verdade e a realidade hai moita diferencia. Si é certo que, bueno, pois estivemos estudiando, non sei o que poden dicir pois os jurídicos, emprender accións legais co concelleiro de Somos Ribadumia. Non sei se o vamos a facer ou non o vamos a facer. Pero o representante de Somos Ribadumia, a Enrico Ubiña, non solamente lle vale as mentiras, non solamente lle vale, según os medios, que non hai ningún tipo de denuncia, acta de denuncia por parte da Garda Civil, que aínda por encima, poñendo en duda o traballo dos profesionais das forzas e corpos de seguridade do Estado, pois pido amparo á subdelegada do Goberno, según indican os medios de comunicación, que eu tampouco teño constancia. E todo isto co apoio do Partido Popular de Ribadumia e tamén do PSOE. E en ningún momento se dirixiron a min verbalmente, por teléfono, simplemente presentaron este escrito, que vou a comentar aquí 3 puntos, para preguntarme ou para que lle dese unha explicación. Presentaron un escrito o 9 de junio na que solicitan que o alcalde de Ribadumia comparezca públicamente no menor tempo posible. Xa íbamos a comparecer. Xo dixen antes. E aparte vos lo comunicou a concelleira. E dar unha explicación clara e concisa. Pedíades. E que se retracte das desafortunadas declaracións. Desafortunadas declaracións, creo que é mentira. Vou non tratar de explicar na sesión extraordinaria. E que de non ter feito de xeito público o exposto no punto anterior, que se convocaría un pleno extraordinario, ou convocástedes, sabendo que íbamos a dar explicacións, e que se comunica a este grupo municipal, a calquera da dirección do correo electrónico, que se citan no prazo de 5 días, exigíades nos 5 días, a presentación deste papel, deste documento, deste escrito, a decisión que íbamos a tomar. Evidentemente non vos contestamos, pero sí é certo que vos dixemos que se iban a dar as explicacións oportunas. Bueno, con isto queda, de alguna maneira, aclarado o escrito e a posición que tuvestedes por parte que de non ter feito de xeito público exposto no punto anterior convoca un pleno extraordinario para dar explicacións. Vos convocástedes un pleno extraordinario sabendo vos convocástedes un pleno extraordinario coas 3 forzas políticas sabendo que se iban a dar explicacións oportunas. Sabendo, porque vos lo dixo a concelleira Pilar Martínez, que se iba a dar conta. Bien. Evidentemente nós non íbamos a convocar o pleno extraordinario, pero sí íbamos a dar conta, porque todos os escritos que entran no Concello, este equipo de goberno trata de dar as explicacións en dar conta. E este iba a ser un máis para dar conta. E teño que dicir que vos gusta máis o protagonismo político, e cando falades de imaxe do Concello, tendes que pensar se vos a estades manchando ou non a estades manchando. Esa é a realidade. Pero logo, no pleno extraordinario, trataremos de dar unha explicación máis en profundidade.
Pasamos ao punto 6.2, que é a aclaración inicio desmontaxe do palco de Sisán. No anterior pleno, Martín Vázquez nos chamou de algunha maneira mentirosos, e sobre todo á miña persoa, porque dicía que no pleno do 4 de marzo efectivamente o concelleiro Ramiro Balbuena me había solicitado ou nos había pedido algunha explicación técnica pola retirada do palco, e nos lle dicemos que era ou que eso que iba, bueno, e se incluso había que facer un informe, pois o faría a empresa. Nos acusaches de mentir, dicindo que ao día siguiente do pleno se había derrumbado ou derribado, digamos, o palco de Sisán. É mentira, nos chamaches mentiroso, insistiches varias veces. E hai que dicir que eso é mentira. Cando se empezaron as obras en Sisán foi o 24 de febreiro. O 24 de febreiro. O pleno foi o 4 de marzo. O pleno foi o 4 de marzo. E a data de derribo foi o 8 de marzo, non foi ao día seguinte, como ti nos estabas dicindo, e como ti nos chamaches mentiroso. Quero che dicir que para chamar mentiroso hai que estar moi seguro do que se está a dicir. No, sí, sí, porque o... Mira, Martín, no anterior pleno, señor Martín, no anterior pleno vostede nos chamou mentirosos. Nos chamou mentirosos. E nós, si vimos a dar conta, señor Martín, evidentemente, no, sí, señor Martín, vostede no anterior pleno, no pleno do día 6 de maio, no pleno do 6 de maio, no pleno do 6 de maio, vostede nos chamou mentirosos, Martín, pero despois nos rogos e preguntas, se queres facer algunha aclaración, podes facer algunha aclaración. Non podes facer algunha aclaración. Eu podo che dicir, no, porque evidentemente, cando un non está seguro, o que ten é que calar. No, pero eu estoulle dicindo as datas correctas. Polo tanto, vostede no anterior pleno faltou a verdad. Queiro escoitar ou non o queira escoitar. Naquel pleno non lle podía asegurar as fechas e hoxe lle podo asegurar as fechas. E lle podo dicir, no, as fechas foron, señor Martín, no, Martín, pois para iso non se lle pode chamar mentiroso ao alcalde ou a un concelleiro, claro. Sí, porque, hombre, pero Martín, pero que no teu punto, Martín, eu creo que hai que saber estar nun pleno. Señor Martín, o que lle estou dicindo é certo. Queira escoitar ou non o queira escoitar. Pasamos ao punto número 6.3. A diapositiva anterior onde consta a fecha desa fecha. 8 do 3. No, é o lunes. Eu dixen que o viernes empezaron coa demolición e o lunes pola noite había desaparecido todo. O día 8.
Eso foi o que eu dixen na primeira. E non me ten por que chamar mentiroso. O día porque despois. E dixenllo, e el dixo que foi unha semana O día despois, Martín. E dixencho a ti, Martín. e dixencho a ti, e ti negaste. Martín. Non me iba a meter contigo, pero ahora digo, ti Martín. negaste. Esa obra que tanto... Despois tes o teu turno en rogos e preguntas e podes facer a aclaración e eu che vou a responder se é así. Pero as fechas que che estou dicindo son así porque están corroboradas, ademais. Vale. Pasamos ao punto número 6.3, que son escritos presentados por Somos Ribadumia, que é sobre Aedar. Con fecha 8 de marzo 2021, presenta un escrito Enrique de Somos Ribadumia, ou firmado por Somos Ribadumia, na que, bueno, pois parece ser que a estación depuradora de aguas residuais de aí de Barrantes, pois que solta cheiros, e nos pide de xeito inmediato que se cheguen copias de escritos presentados e que se dé de inmediato que se leven as cabos as xestións oportunas. Evidentemente avisamos a Espina e Delfín. No Concello de Ribadumia non tivemos ningunha constancia por escrito de algún veciño que percibise eses cheiros. Si é certo que hubo un señor que nos chamou para dicir que, bueno, pois había cheiros. Esos pertenecían á zona de Cambados, a zona esa os veciños de Cambados. Si é certo que nos puxamos en contacto con Espina e Delfín, ao pouco tempo, pois de alguma maneira, pois os cheiros en principio pois non existían. As xestións que levamos a cabo durante ese tempo, que eu creo que é importante, é que en contacto coa Xunta de Galicia, bueno, tratamos de negociar, e aparte foi con unha visita do propio delegado da Xunta, tratamos de negociar, bueno, pois unha nova instalación de colector para evitar que de alguma maneira a depuradora tuvese moita máis caudal que o que realmente debera de ser, debido a que as tuberías pois podían entrar pois a veces moitas augas pluviais. O proxecto está encima da mesa, depende un pouco tamén da Xunta de Galicia para leválo a cabo, pero quero dicir que as xestións, esperemos que esa sea a solución, que non son dos veciños de Ribadumia, pero si os veciños de San Adrián lles está afectando, que me consta a min últimamente non hai ningún tipo de queixa, pero por suposto que hai que subsanar esas hai que subsanar esas deficiencias que existen, porque en algún momento pois se produceu algún cheiro. Despois tamén temos un escrito presentado por Somos Ribadumia con fecha 18 de junio de 2021. Este escrito ven a dicir como que o voceiro de Somos, Enrique Ouviña, afirma el, despois damos unha explicación, di que vimos a ter de coñecemento de que en días pasados a concelleira de Política Social participou representando ao Concello de Ribadumia nas negociacións mantidas por unha entidade deportiva do noso Concello. É unha empresa privada, co obxectivo de chegar a un acordo para que esta empresa se fixera cargo da xestión da escola de verán, que nos últimos anos viña organizando esa entidade deportiva. Eu creo que podemos dicir a entidade deportiva. Non fai falta nombrar a entidade, pois non vamos a nombrar a entidade. E tamén dice que se dá a circunstancia de que esa empresa privada referida ten unha das súas socias a unha persoa familiar directa doutra concelleira. É dicir, da de Política Social estamos falando de Sofía, e desta outra concelleira estaríamos a falar de Marrey. Pero digo xo eu, polo que a presenza desa concelleira na negociación dunha actividade allea ao Concello, pero que vai ter lugar nas instalacións municipais, bueno, pois que está xerando unha controversia na opinión pública.
e nos dices tamén dun xeito inmediato que o goberno local que realiza unha comparecencia pública e que explique de xeito claro e pertinente os motivos polos cales o Concello de Ribadumia participa nese tipo de negociacións que son alleas ao funcionamento municipal e cal é a parte ou a función do Concello de Ribadumia nas mesmas. Vamos a ver. Isto é unha auténtica mentira. É unha auténtica, pero é unha auténtica mentira. Se dices que mentira, eso está claro. Pero que non solamente isto. É dicir, non solamente isto. Enrique, ni siquiera fixe nada público. En primeiro lugar. Enrique, ti nos dices, igual que outros escritos que se presentan, ou que presentou, por exemplo, o Partido Popular, que de xeito inmediato haxa unha comparecencia pública. Ti non o fixetes público, pero pretendías que nós que fixésemos público este documento. É mentira que se aclare. Vale, este é outro dos escritos, é outra maneira de facer política pouco seria, pouco sensata. Pouco seria, pouco sensata. Esta é a túa película. É mentira, dixeche, non? Sí. No, pero non xa está. É que isto vai a ter máis consecuencias, Enrique. Vale. Claro, vai a ter máis consecuencias, porque isto é o teu facer de todos os días. É da túa política que estás levando a cabo. Entonces estás desvirtuando os feitos reais. Estás desvirtuando a realidade. Estás intentando ter rédito político. Basado na mentira. Basado na mentira. Basado na mentira. Estás acusando ás concelleiras. Pero aclaras eso, non é certo, aclara a realidade, non marees. Pero vamos a ver, Enrique. Non vas a dar conta dun escrito presentado por min. Pero vamos a ver. Respóndeme, aclara os feitos. Pero vamos a ver, Enrique. As actuacións de Enrique Oubiña non son un problema de David. Aclara os feitos. Enrique, non é aclarar os feitos. É que isto é unha auténtica mentira. Isto é o teu proceder na maneira de facer política. Que sepas que este equipo de goberno o estudiaremos, pero ao mellor pedimos a túa dimisión. Bueno, pide. E aparte, vamos a provocar que haxa unha reunión coa entidade deportiva. E vamos a invitar ao Grupo Popular e ao PSOE, despois de que a entidade deportiva, xa non solamente nós, dé a súa versión e diga que isto é unha auténtica barbaridade, vamos a tratar de que a ver se son capaces de presentar unha moción conxunta para pedirche a dimisión. Porque esta é a túa maneira de facer política. Este é un exemplo claro. Pero vas a aclarar os feitos. Non se deron os feitos. Os feitos? Vale. É que isto é mentira. Vale. Non se produceu a reunión, vale. No, é que vini... Vamos a ver, Enrique. Vamos a ver, Enrique. Non pasa nada. Non pasa nada. É que non se... Vamos a ver. Como que non pasa nada? Se dan as circunstancias, primeiro hai que atender aos feitos. Onde? Un concelleiro calquera ten conocimiento dos feitos como estes, que poden ser certos ou non, o primeiro é comunicarse co Concello. O primeiro é comunicarse co Concello. O primeiro é comunicarse co Concello e preguntarse se son certos que foi o que fixen eu. Ni siquiera emitimos un comunicado de prensa. Nin tan siquiera. Enrique, por favor, por favor. Ás veces as cousas son certas, ás veces non. Por favor. É lo de poñer cando teña que poñer, se me corresponde. Enrique, estás un pouco alterado. Non somos nós xa solamente que non ten que negar, porque este é un dos exemplos da túa maneira de facer política. A miña maneira de facer preguntas vou a intentar. Foi preguntarche, David, se non é certo, non é certo, non pasa nada. Vou a intentar que haxa unha reunión coas distintas forzas políticas e coa entidade deportiva para que lle desmintan e para que digan a verdade, para que digan a verdade. Entre todos vou a tratar de a ver se somos capaces de presentar unha moción conxunta para pedir a dimisión por atrevido. Pasamos ao punto número 6.3.3 que obra en torno ao CPI. Dice o voceiro de Somos Ribadumia, Enrique Oubiña, que firmou este documento, que vimos... Vasme gastar un nombre. Que vimos de ter coñecemento da intención do goberno local de realizar unha obra de humanización do entorno do CPI Xulia Becerra Malvar en a Rúa Condesa, eliminado a zona onde actualmente estacionan os autobuses escolares,
e que dá servicio ao aparcadoiro do UMIA, e tamén temos coñecemento, ou tamén dices que tes coñecemento de adquirir unha propiedade lindeira ao CPI. E dices que do que non tes constancia, si tes constancia desto é porque este equipo de goberno os proxectos consensúos ou trata de consensualos coas persoas que de alguma maneira están implicados para tratar de facer o mellor proxecto posible para tanto a entidade deportiva UMIA como para o colexio, como para a educación, como para as AMPAs. E dices que de xeito inmediato tamén que comparezcamos públicamente para coñecer os pormenores deste proxecto e que eres unha copia completa deste proxecto. Bueno, dicirche que fai aproximadamente uns 20 días foi convocada ou saleu publicada a subvención por parte da Diputación que se chama Reazpón. Hai tres tipos de actuacións que se poderían levar a cabo e nós apostamos polo que pode ser a seguridade vial tan demandada por parte de todos os pais e de todas as nais, a seguridade vial en torno ao centro educativo e tamén do UMIA Club de Fútbol. O proxecto está encamiñado, non está feito, porque a subvención, aínda que podíamos ter as ideas, foi convocado fai 20 días. Evidentemente, este equipo de goberno, para non perder esa posibilidade de subvención, tratamos de redactar o proxecto. Dicirche que nos próximos días, semanas, tampouco temos tantas semanas, porque había un plazo de 2 meses, e ese proxecto témolo que traer a pleno, habrá un pleno extraordinario para a aprobación dese proxecto, pero cando así sea, tes toda a información posible para, bueno, pois, ter unha opinión de todo isto. Pasamos ao punto número 7, que son rogos e preguntas. Algúnha aclaración ou, bueno, preguntas? Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. En canto ao tema do entorno do CPI, empezando polo final, fala o alcalde de que ten o consenso e a aprobación ou algo así. Pódeme repetir exactamente cales serán as palabras dos implicados, o UMIA, os veciños, a AMPA, UMIA Club de Fútbol, que quere dicir que Centro Educativo, que lle presentou o UMIA o proxecto e dixeron que sí, que estaban de acordo. Lle presentamos un proxecto ao UMIA Club de Fútbol, evidentemente hai dudas sobre as plazas de aparcamento, pero evidentemente non nos dixeron que estaban en contra do proxecto, por suposto. Entón estamos redactando o proxecto para tratar de levar a cabo pois esa actuación e non perder a subvención. Unha vez presentado o proxecto, si non fose do agrado de todos, pois non se aprobaría o proxecto. Pero evidentemente, polo que nós podemos apreciar, e senón que me corrixan os compañeiros de independientes, do equipo de goberno, entendemos, percibimos que é unha das poucas solucións para poder levar a cabo unha actuación de mellora de seguridade vial en torno ao Colexio Público Julia Becerra Malvar. Queremos, e si falamos coa dirección do colexio, tamén estamos pendentes de algunha outra reunión, entendían, parece que os proxectos que lle poden caixar tamén, e falamos por teléfono coa AMPA que estamos pendentes dunha reunión. A semana pasada foi difícil, esta semana pois non hubo tempo. Non sei se mañán, lunes, teremos unha conversa tamén para que coñeza un pouco os pormenores do proxecto. O sea que o proxecto si existe, foi presentado o UMIA e viron o que vai a ser aquilo, non? O proxecto non, viron un plano. Un plano. Un plano, non o proxecto está se redactando. Vale, se non lle importa, vou preguntando, vai contestando para que non se acumule todo ao final e facer isto facelo un pouco máis ameno. Eu non estuve na xunta de portavoces, tampouco estuve en toda a comisión
do outro día, ese plano non foi presentado aquí ao resto dos compañeiros, non? Vos non o viches. Non podemos ter demasiada opinión formada sobre o que se vai a facer aí, non sabemos exactamente que é o que se pretende, que zona se vai a ver afectada, en que número de plazas para coches se vai a ver afectado, se os coches van a poder entrar ali ou non. O clube de fútbol Umia ten 250 rapaces na escola de fútbol que ten a partir de, creo que de 3 anos, que necesitan que ter un acceso o máis próximo posible, sobre todo tendo en conta como son os invernos aquí. Non vou a seguir opinando porque ao non ter datos objetivos do que é o proxecto, pois xa o falaremos máis pa diante. Perfecto. Segundo punto, si quere aclarar algo máis sobre este tema. Nada. Eu creo que... Segundo punto, este creo que é o terceiro ou o cuarto pleno no que traigo unha demanda sobre a sede de Protección Civil. Non lle vou decir máis nada, xa sabe o alcalde que é. Si quere contestar. No, é que non sei a que te refires. A auga, están sin auga nun momento de pandemia onde lavarse é unha das recomendacións, lavar as mans é unha das recomendacións máis fundamentales, donde usar os baños é unha necesidade perentoria, donde ter unha higiene, sobre todo en Protección Civil, que andan en cuestións de accidentes, de non sei que, na sede teñen un bichoco de agua, e creo que é o terceiro seguro, non sei se é o cuarto pleno que traigo aquí, e seguramente vai ser o cuarto pleno onde o alcalde me diga si eso xa pa a semana, como dixo nas outras ocasións. É máis, o alcalde, eso trouxeches nunha ocasión. Non, é máis, o alcalde daquela díxome si pa a semana, e seguramente me dirá que son eu mentiroso, por decir 3 ou 4 ou tal. Pero entonces o alcalde non minteu cando dixo que pa semana o arreglarían, pero sigue sen arreglar despois de 3 plenos bimensuales, que son 6 meses. En Protección Civil siguen sin ter agua. Pois mira, con respecto a eso, terminaches? Sí. Con respecto a eso, eu creo que esa reparación se fixo. Si hai algún problema de auga, ten que ser recientemente, pero naquel momento se dou parte desa incidencia. Entendo, ou se me transmiteu, que había habido solución a ese problema. Si siga habendo algún problema, pois haberá que ver cal é o problema. Pero esa solución naquel momento, cando ti o planteaches, se levou a cabo. Si ahora mismo volve a haber ese problema, pois teremos que comprobar a incidencia, tomaremos nota, e, por suposto, pois se levará a cabo, sin ningún problema. Pero o que si che podo dicir é que aquela actuación se levou a cabo. Eu creo que ali, Mar, corríxeme, creo que fora Adolfo ali aquela actuación. En fin, seguramente algún dos concelleiros que están aquí podría intervir e decir algo, pero non vamos a... O que pretendo é que se arregle, que teñan agua. No tema do Monte do Castro, que se me atribuía que eu dixen Monte do Castro cando decía que están as cousas, algúns parques a monte, non mentei para nada Monte do Castro. Por desgracia non dispoño de tanto tempo como para visitar o Monte do Castro coa asiduidade que me gustaría, pero eu referíame directamente o que teño ao lado da casa, a ese que tantos veciños chaman para darlle a enhorabuena de como quedou, e que está caíndo a cachos, literalmente caíndo a cachos, o Parque de Sisán, o entorno do Parque de Sisán, o que é aquilo que se arreglou fai 3 meses, e que quedou tan ben, e que tantos veciños chamaron ao Concello para felicitar polas obras que quedaron tan ben, e que está caíndo a cachos. Non sei se me entende o término, está caíndo a cachos. Non te entendo. Pois está caíndo a cachos, deberíades pasar por ali e velo. Leva a obra entregada 3 meses, non sei se leva 3 meses, está caíndo, literalmente caíndo. No, pero podes explicar algo máis? Porque sí, as vallas instaladas naquelas viguetas de cemento pintadas de marrón imitando madeira, as vallas instaladas con 2 noites de vento. Eu non paro por ali, non baixo do coche, perdón, había cabo ahora, non baixo do coche, porque conocéndovos, si se me ocurre poñer un pé no chan, son capaces de decir que son eu que rompín as vallas. Paso por ali fojeado para mirar, pero non se me ocurre baixar. Nadie me pode sacar unha foto con pé ao lado desa obra hasta que pase desas reparadas, e dicirle a empresa que veña ali, que tome nota, que tome en consideración repasar todo o resto do cierre que está feito, porque iso ademais está ao lado dun precipicio. Se un rapaz se acerca ás vallas e tira o champo, que por aí abaixo, ti sabes como é. Non me digas que non pasaches por ali nos últimos 2 meses.
Mira, No, pero mira, Martín, vouche dicir algo. É dicir, eu creo que non hai que exagerar. Non hai que exagerar. Mañá vas por ali. Vou intentar que me corrixas se tamén me confundo, pero unha cousa é cair literalmente a cachos e outra cousa é que houvese vandalismo. Son dúas cousas distintas. Porque as tablas non rompen polo vento. Eso podes estar seguro. Non están rotas. Entonces, cal é o problema? Cada unha leva unha sujeción na vigueta que está colocada. Dúas tablas empatan na mesma vigueta, están postas con moita proximidade ao borde. Seguramente aí non traballa o taco, e se están todas igual, pero caíron ademais nas noites de vendaval que hubo fai un par de meses. Pero que eso non se pode para que caian nas noites de vendaval, eso é complicado. Si fuera vandalismo estarían rotas 40 ou 50. Son dúas puntuales, pero levan ali, unha leva 2 meses e outra leva 1 mes e pico. Sí. Si alguén se acerca, eu non quero baixar, xa che digo ali. Si alguén se acerca, pode caer por ali abaixo. Digo, hai que tomar en serio ese tipo de cousas. En todo caso, se avisará á empresa que realizou a obra para que corrixa esas deficiencias. Por si hai esas deficiencias, ou a ver que tomamos nota de todas as maneiras do punto. Pero iso non quere dicir que a obra que cae a cachos ou que a obra estuvera mal redactada, etc. En todo caso, haberá que subsanar algunha deficiencia, se é así como diste, aínda que eu penso que máis ben é vandalismo, porque non me encaixa que o vento que poida destrozar ou romper tablas, pero podría ser, non che vou a poñer en duda. Teño as miñas dudas de todas as maneiras. Sigue. A mí non me encaixa que sea vandalismo, e máis non me encaixa tampouco que o Concello non se dira enterado de que eso pasara. Ahora contéstome a pregunta que me facía eu, por que isto está a monte, a ese sitio me refería. Está sitio sin limpiar, está a monte, aquilo non ten visos de que nadie tome mandel, parece unha ira abandonada, e se alguén fora a limpiarlo hubiera dito no ayuntamiento, cuidado que ali están caindo as vallas do cierre de arriba. Non miro. No, pero podoche dicir, podoche explicar. Esa actuación, o que é a rotonda, o que é o xardín, que, bueno, pois de alguma maneira pois está hacia a iglesia, o cementerio, estamos contentos, esa limpieza, esa actuación leva bata, está ben, polo menos constame que está ben. Digamos, o taluz, de onde poden estar rotas esas tablas que ti estás dicindo, hacia onde puxemos, están caídas, hacia onde puxemos a pedra por abaixo, que creo que foi unha actuación importante e interesante, que aí se invertiron aproximadamente uns 48.000 euros, aí esa zona se quere mellorar, posiblemente con unhas enredaderas, se lle quere poñer riego para mantelo verde durante todo o ano. Esa actuación non se terminou, terminouse o proxecto ese, pero queremos darlle precisamente unha mellor imaxe, unha mellor humanización. Estamos traballando neso. En canto ao derribo, chegamos ao punto clave, o derribo do palco, o día 4 de marzo, pleno, eu non pude estar, pero interveu Ramiro preguntándolle que iba a pasar co palco, recorda o alcalde que lle preguntou. Sí. E no seguinte pleno eu díxenlle o jueves pola noite a 1 da mañán casi, Ramiro fixo esa pregunta e aquí díxoselle, bueno, vamos a facer unhas catas, temos que estudialo, temos que mirar. Eu creo que os que viron aquel vídeo daránse conta do que estou falando, e non vou afondar máis no tema. Vou invitar a todo o mundo a que, como todos temos acceso aos contenidos en streaming, se se chaman así, os de Facebook, non sei se están por aí ou non, que vayan a aqueles plenos, o do día 4 de marzo, que vayan ao de maio, donde eu intervín e dixen que o viernes deberon empezar as labores de derribo do couso, e o lunes pola noite non había absolutamente nada. O lunes día 8, o alcalde díxome, mintes, porque eso foi o finales da semana siguiente, o viernes. Eu mentía naquel momento, e agora acaba de poñer Pilar Martínez unha foto do día 8 onde estaban derribando o palco. Nin se fixeron as catas, nin se fixo ningún tipo de
estudio, que non digo que houbera que derribalo, está ben, quedamos sin palco, non pasa nada, pero atribuirme a min a mentira de que o lunes non estaba tirado, acaba de demostrarlo Pilar Martínez. Aquel día de fai 2 meses tuven que chupar eu a bronca de esa interpretación miente errónea. usted. Non quero interpretar. O que lle pido a Pilar Martínez, se pode facelo, é que nos traia o anaco de vídeo do pleno de marzo. Eu non teño conocimientos para tanto. Mira, Martín, si pode traer o anaco de vídeo do mes de marzo e do mes de maio e poñelo aquí e non temos nada que falar, cada un ve o que ve e punto. E invito a xente na casa, que sei que nos miran uns cuantos por mira, Martín, agora non sei se é Facebook ou YouTube ou que é. Por onde emitides isto? Non o sabes. Bueno, pois sei que os que os están mirando poden comprobalo, que o comproben, non teño que non facemos nada dicindo o señor alcalde unha cousa, este concelleiro outra. Os datos que che estou dando son correctos, porque ademais os corroboramos. Non quero envinagrarme como antes, que pido disculpas por facelo, porque teño ese pronto que non debería ter. Pido disculpas por facelo, non me doi en prendas por pedir disculpas por eso. Sei que a veces meto a pata nese sentido. Enrique creo que foi o primeiro que comprobou comigo un día aquí no Concello, acordaste deso? Non sei se me cheguei a disculpar, pero te disculpas agora tamén por ese efecto. Perfecto. Entón, eso, invito a xente a que o mire e que non se fíe nin da palabra do alcalde nin da miña, que posiblemente ninguna das dúas sirva para nada. Gracias. Gracias. De todas as maneiras, solamente para aclarar, é dicir, no anterior pleno nos habías chamado mentirosos, creo que era así a palabra, non? E nós che dixemos que eso que non era así, e hoxe che demostramos as fechas con claridade. As fechas con claridade. O pleno foi o 4 de marzo e o derrumbamento produceuse o 8 de marzo. O 7 e o 6 foi o sábado e domingo. Eu dixen que o lunes por la noite ali non había parto. E o señor alcalde dixo que mentira. Foi na semana seguinte. Foi na semana seguinte. Vale. Algúnha aclaración, observación ou algún rogo e pregunta por parte do... Aclaracións, rogos e preguntas, todo, e aparte sobre un único tema. Ademais, bueno, a mí gustaríame cando se veña a demostrar, antes de nada, calquera cuestión cunha foto se traia o que son as características da foto, que é onde se demostra realmente a calidad da foto, como foi feita e a fecha exacta e a hora. Non o discuto, pero bueno, queda mellor porque fotos desas... eu non o discuto porque eu sei que Martín, aparte que Martín ten razón. Empezouse a desmontar o día seguinte e o lunes terminouse. O día seguinte non se empezou a desmontar, estás confundido, é que estás faltando a verdade, Enrique. Vale, de acordo, bueno, vou ao meu. É que estás faltando a verdade. Vou ao meu, outra aclaración pequena que non quería intervir antes para non interrumpir a Martín, pero ten razón, Desde que Martín dixo aquí que non había agua en Protección Civil, eso non se reparou. Enrique, a sorte temos outro pleno, nada máis, ou se reparou mal, non o sei, é igual. Vou ao meu. Empezando polo principio, os concejales non somos nin policías nin jueces. Non temos nin que levantar denuncias, nin que facer valoracións en base a esas cuestións. Temos que facer valoracións políticas en base a feitos dos nosos representantes públicos cando corresponde, como vai a ser dentro un pouco. Podemos usar o ordenador? Sí. Se deixades aí que enchufe... Ás 11 termina este pleno. Vale, pois entonces non deixa estar, queda po seguinte. Vou ir moi... No, queda po seguinte porque quedan 6 minutos. Eu que entendo é que o día 4 de junio, David, os bares teñan que cerrar ás 11 da noite, os restaurantes á 1 da mañán. As reunións entre non conviventes estaban limitadas a 6 en espacios cerrados, a 10 en espacios abertos, eran 6 ou 10, non eran nin 11, nin 12, nin 20. E a 1 da mañán había que estar na casa, o camiño da casa, en outro sitio, non reunidos. Ben? Eso era así. Foi a Guardia Civil a casa, ali, e fixo unha actuación e animou a xente que estaba ali a irse para a casa. E eso foi así tamén. Ben? De acordo? O asunto é que, coño, David, tú eres alcalde, vale, e aquí hai que ter unha cousa moi clara, moi clara. Neste concello morreu xente debido á COVID, como en todas partes,
todas partes. E neste Concello, aparte de morrer xente, houve outra moita xente, centos, seguramente algún millar, a ver se algún día temos datos concretos, que pasaron a enfermedade. E non todo o mundo a pasou como se foron cos turpados. Houve xente que pasou moi mal e que ainda a día de hoxe ten secuelas. E toda esa xente, e os hosteleiros, e a xente que ten negocios, que levamos todos pasando un ano malo, toda esa xente, o primeiro que merecen os políticos é que se lle respete. É que se lle respete. E hai que terlle respeto. E os actos que se fan teñen que ser acordes a ese respecto. E vos, que echedes ali unha charanga, que eu non che vou a discutir se estaba ben ou se estaba mal. Por supuesto que estaba mal. Por supuesto que estaba mal. Porque vos estaba vendo todo o pueblo, porque ni siquiera tomachedes o traballo de disimular. Vémoslo no seguinte, pero non te preocupes. Ni siquiera tomachedes o traballo de disimular. Contro, que sería o mínimo, xa, postos a saltarse a lei, polo menos. E eu, a min, oye, pois, unha persona pode equivocarse e pode ter unha mala actuación. A miña pregunta é cara ao resto, as primeiras que vou facer, cara ao resto de Independentes por Ribadumia. Oye, pero, e non vos cae a cara de vergonza de que pasen estas cousas? Con que cara ides ahora a dicirle a nadie que ten que cumplir a lei cando vos non cumplides? Esa é unha pregunta. Sí. Con que cara? Con que cara? En que había concelleiros independentes nesa reunión. Digo públicamente, por favor. Eu ratifícome... Que probas ten? Hostia, estaba vostedes mirando. ratifican nas declaracións da prensa que estábamos ali concelleiros no. independientes que pedían a nosa dimisión. Eu Ratifícase públicamente. Ratifico que había concelleiros e concelleiras, sí. Ali? Sí. Vale. Que consten ata, Dolores, eso. Que consten ata eso. Bien. Que consten ata expresamente que había concelleiros e concelleiras. Demostraron os juzgados. Ben, pues demostraré no xulgado. Vale, haberá que demostrar no xulgado quen estaba, pensadio ben. No, o que non se pode amenazar así públicamente, Enrique. Se desir ao xulgado, mira. Estou no meu turno de palabra. Enrique, quedan 3 minutos. Nada, pouco. É que... Nada, xa está. Quedan 3 minutos. Dalle. Eu non rematei, pero sigo despois, dalle. Pero, según me entendo eu, ten que durar hasta que acabe o turno de palabra ou hasta que se quedare o contrario, digo eu. Micro. Ai, perdón. Podes falar ti ou pode falar Enrique? Podedes falar os dous se repartidos o turno, eso xa depende de vos. Remato xa. Oye, hai que respetar a xente. E cando se fen votación desas hai que asumir responsabilidades políticas. Ruego ao señor alcalde que asuma as súas responsabilidades políticas e dimita xa dunha vez, coño. Tanto é, señor Enrique, tanto é que tan democráticos somos, que formades grupo mixto, só podería falar unha persona e dámosvos a palabra para falar dúas personas. Dámosvos a palabra para falar dúas personas. Ten a palabra o concelleiro do Partido Socialista, Pepe. Bueno, a ver, non sei se empezar por isto ou empezar polo que lle interesa a xente a nivel concello. Eu teño algunhas preguntas, bueno, para enfriar un pouco o tema, vamos a cambiar de asunto. Trouxemos hoxe a normativa sobre a piscina, sobre a escola de ocio. Eu quería saber se hai previsión de abrir en algún momento o centro de día. E por que pregunto isto? Porque en base ao que é a seguridade, máis seguridade hai no centro de día que nunha piscina, onde hai rapaces, por exemplo, onde hai xóvenes. Por non falar xa da escola de ocio. Eu insisto, xa no que dixen noutro pleno, de que o centro de día é un servizo esencial para a xente maior, é un servizo no que a xente cando deixa de acudir pois perde calidade de vida, perde bueno, pois un hábito que tiña saludable de salir da casa, de moverse un pouco, e a día de hoxe sigue pechado. Non sei se hai algunha intención de abrilo ou non, ou esperar, ou a ver, porque hai xente que está reclamando polo desconozco se hai aquí algún escrito presentado, pero hai xente que está queixándose de que está o servizo pechado cando se están abrindo outros. Pois creo que dixemos no anterior pleno, dicimos outra vez neste pleno, estamos valorando se abrilo ou non abrilo. Si é certo que eu entendo que pouco a pouco pois que hai que ir abrindo as instalacións, pouco a pouco hai que, bueno, pois volver á normalidade. E a idea é de poder abrilos.
entendo que posiblemente máis cedo que tarde, posiblemente xa estuvese a acción tomada ou a decisión tomada se non fose pois esta última semana pois ou estes últimos días pois ao mellor que hai aí un aumento, hai aí unha presión, digamos, o aumento do número de COVID, non? Se non fose eso, pois posiblemente xa a decisión estuvese tomada. Xa non solamente eso, tamén as instalacións, algúns veciños tamén nos falaron das instalacións que iban a utilizar con moita prudencia para facer deporte, tamén estamos nesa situación. Eu entendo que pouco a pouco que hai que volver á normalidade, esperemos que esta problemática de aumento de coronavirus pois nos próximos días pois se vai reducindo. En todo caso, tampouco depende de nós, digamos, todo isto. Isto depende bueno, pois tamén un pouco das autoridades sanitarias, autoridades competentes a nivel grupo político, a nivel equipo de goberno. Entendo que temos que ser prudentes, pero tamén hai que tratar de, bueno, pois volver á vida normal. Si, non, dicía porque basicamente obviamente o goberno non ten a facilidade de poder decidir cando se pode abrir algo, pero xa que se están abrindo as cousas o goberno si decide que se abre e que non se abre, chama a atención que o que se abre pois é a zona menos segura, que tamén é necesario abrir, pero insisto en que as persoas maiores do fogar de maiores entendo que están o 100% vacunadas, pero bueno. Si, podes. Perdón. Mira, eu como me chamache a atención no pleno anterior sobre este tema, só che quero dicir unha cousa. Ahora mismo no Salnés hai unha persona en críticos de 60 anos coas 2 vacinas. Con isto non quero dicir que lle vai a pasar a todo o mundo, pero desafogar na xente nova porque non está vacunada non é certo. Os vacunados, volvo a repetir como noutra vez, podemos padecer, supónse que menos, esta señora, por exemplo, non? A enfermidade e podemos tamén transmitila. Entonces hai que ter moito cuidado. Ahora mismo hai unha persona de 60 anos en críticos no Salnés vacunada. Entonces, sentidiño. Sentidiño sí, pero escollemos abrir a piscina e non o fogar de maiores. Si falamos de prioridades, si falamos de prioridades. Non, é que si falamos así, Pilar, claro, hai argumentos para todo. De feito, a escola de Gran ben, estánse facendo as actividades que as sí. fora, non dentro. Antes falei na moción de Enrique sobre o tema de Bata, que tería que haber un motivo de peso importante, valga a redundancia, para reducir ou eliminar no futuro, non se sabe, o convenio con eles. Aquí dense todo tipo de explicación por parte do equipo de goberno, pero motivo económico non é, motivo pois de que se queixen do traballo que desempeñan non é, o motivo de peso non sei cal será. Non sei se quer responder a eso ou se queda o tema aí. Bueno, o motivo de peso, sobre todo, era porque eu creo que a organización, que é algo fundamental, así o fixen saber tamén a persoa responsable, eu creo que agora hai un control moito máis, e aparte teñen unhas teñen, digamos, o traballo perfectamente distribuído. Esas actuacións que están a levar a cabo só as levan eles, non as levan ningún outro membro ni ningún outro traballador do Concello. Antes a desorganización que había, pois un día estaban nas rotondas, outro día podían estar, e non era un problema de Bata, era un problema pois posiblemente pois de equipo de goberno que se viña arrastrando de anos anteriores. Evidentemente o que había que ordenar, digamos, ese traballo, e o que estamos tratando é de ordenar ese traballo, e polo tanto a situación vai ben, e o traballo que están a facer, porque a limpieza das rotondas, de todas as rotondas do Concello de Ribadumia, incluído Sisán, a zona ajardinada, o están levando eles. Nada, eu creo que non hai que poñer un pero no seu traballo, ni moito menos, e xa digo, reitero, Miguel puxose en contacto con Bata para ver a posibilidade de incrementar algunha tarea na que nós teñamos unha necesidade pois tamén pois de traballo, independentemente do económico, pero si é certo que eso foi motivado un pouco para ordenar precisamente a distribución e saber o que fai cada unha das persoas, empresas que, que traballa para o Concello.
Ben, respecto ao tema do proxecto do CPI que tiñamos consensuado no mandato pasado, estaba simplemente á espera de ter subvencións que puderan permitir enfrontar a súa ejecución, e agora a realidad é un feito, o equipo de goberno di, é que ese consenso non está igual que estaba, está un pouco máis inestable, hubo que facer algún cambio, etcétera, etcétera. Todo parece indicar que o Club Deportivo Umia pois ten preocupación polo tema das plazas de parking. Eso, por decirlo políticamente correcto, e por decirlo, bueno, como mínimo, eso. Claro, eu non sei se ten pensado reunir de novo o Concello co Club, si se ten pensado enviar o proxecto directamente á subvención, xa deixando a negociación ou a posible negociación co club así tal e como está, ou o que se ten pensado facer? Bueno, nos falamos con eles, seguiremos falando con eles ou falaremos con eles para mellorar a idea do proxecto, falaremos tamén co colexio, é dicir, eu creo que o diálogo que é fundamental para este tipo de proxectos. Si algo cambia é que as subvencións, bueno, pois agora un concello pois se ten que adaptar un pouco ás subvencións ou si, ás partidas económicas que conceden as distintas administracións. E tes que entrar dentro duns parámetros, neste caso marcados pola Diputación, o que era a nosa problemática de unha mellora da seguridade vial, pois que pode entrar perfectamente neste proxecto, pero de alguma maneira tamén eles nos marcan, digamos, non a redacción de proxecto, pero sí que hai que adaptarse ás bases que eles mesmos nos indican. E aí estamos traballando, é dicir, que aquí o que hai que tratar é de que as necesidades que poidamos ter como concello e as partidas económicas que nos poden conceder, pois de alguma maneira, pois eso ten que encadrar, ten que entrar nun proxecto, pero tamén hai unhas pautas marcadas por parte das administracións. Entonces entendo que non vai haber unha reunión, polo menos antes deste proxecto, porque entendo que as circunstancias deste proxecto con esta subvención son as que son, e se non se chegou a un acordo, porque non se pode chegar. Non se pode dicir exactamente así, non se pode dicir exactamente así. Nos vamos a tratar de facer o mellor proxecto posible, que se adapte ás necesidades que poida ter o centro educativo e o Umia Club de Fútbol, e tratar de que o número de aparcamentos que poidan ser moito máis ordenados. Eu creo que pola parte de atrás do pabellón aquela zona quedou perfecta, moi ben distribuída, e o que se trata é tamén de humanizar o entorno, digamos, do centro educativo e do Umia Club de Fútbol. Non cambia moito da idea inicial, porque non cambia moito da idea inicial, pero evidentemente pois algúns cambios hai porque así non los exigen para concretar a subvención. Isto é un proxecto de todos, é un proxecto de Umia, é un proxecto de colexio, é un proxecto de concello, porque ao final quen vai a disfrutar das instalacións é o Umia Club de Fútbol, quen vai a disfrutar das instalacións é o colexio, e son os mesmos nenos os que van ao Umia Club de Fútbol que os nenos que van ao colexio. Por lo tanto, eu creo que hai que traballar nesa idea e un pouco, as características do proxecto pois non las marca a propia Diputación ou non las marca, digamos, a subvención ou a subvención que tratamos de que nos concedan. Ben, teño un rogo respecto ao tema de todo isto, de que estamos vendo de que hai problemas coa documentación, de que hai problemas coa retransmisión dos plenos. Cando entramos no mandato pasado, no 2015, o Concello, non sei se era porque todavía non tocaba eso ou se porque realmente estaba atrasado, non teño os coñecementos de como estaba antes o Concello neso, estaba bastante mal en temas de digitalización e todo isto. Entramos, fixos un fincapé. Eu creo que os tres partidos que gobernábamos estábamos moi concienciados de que había que dar unha pequena revolución a todo eso. Foi cando se instalaron as cámaras, cando se fixeron as retransmisións por primeira vez, cando
se empezou a digitalizar todo co programa informático que se instalou aquí no Concello, un esforzo enorme, o tema todo da recaudación, e algunhas cousas máis que se seguiron facendo en este mandato. Pero os feitos son os que son, e a día de hoxe, eu non quero dicir que sea culpa do equipo de goberno, pero si é responsabilidade do equipo de goberno, a día de hoxe estamos peor que antes. Non digo peor que en 2015, pero estamos peor que en 2018 seguro. Seguramente o funcionamento interno do Concello, no que se refire, por exemplo, ao cobro das facturas, a recadación, todo eso funciona presumiblemente ben, eu non teño dúdas deso, pero no que toca a parte que eu sufro, e que sufrimos todos, que somos compañeros de corporación, incluso que sufren traballadores como a secretaria, que tamén está pasando traballos demais e preocupacións por culpa destes imprevistos, eu fago un rogo de que o equipo de goberno poña toda a carne no asador, se é posible, en que se solucione isto, intentar perfeccionalo, intentar correxilo e poñer os medios materiais, se é que cuestión de medios materiais, e se non é cuestión de medios materiais, se é cuestión de outras cousas, pois tamén poñerse a elo, porque é un follón, realmente, é un follón. E nos evitaríamos moitos problemas. Eu xa digo, sempre digo que non son o máis indicado para queixarme sobre isto, porque tamén teño, por exemplo, o meu certificado digital non está funcionando correctamente contra o que eu querría, pero xente que sí que o ten operativo pois tamén está tendo problemas, tanto na oposición como no goberno. Entonces eu, pois eso, vamos a evitarnos problemas, vamos a evitarnos enfados, disgustos, etcétera, etcétera. E por último, voume referir ao tema da festa privada dunha persona pois nos días da festa do Tinto, e que causou todo este follonazo. Bien, obviamente temos un pleno hora para eso, pero sí que quería deixar claro de que foi un asunto que sucedeu fora da política municipal, foi un asunto que sucedeu fora do pleno, foi un asunto que sucedeu fora dos temas orgánicos do funcionamento do Concello, e se as cousas pasan fora, eu creo que se deben de solucionar ou intentar suavizar fora. Traer a política problemas personales ou facer de problemas políticos problemas personales, auguro que non trae nada bo para ninguén, ademais, para ninguén. Pero bueno, simplemente era deixar agora neste pleno que temos agora por acabar o rogo de que se suavicen estas cousas, e agora debatiremos, creo eu, bastante máis enconadamente no seguinte pleno. Gracias, Pepe. Algúna aclaración, Pilar? Sí, eu quería aclarar o tema, o rogo anterior. É dicir, o rogo anterior precisamente estamos traballando neso. Ti sabes, porque formabas parte do equipo de goberno da legislatura pasada, que se contratou un novo programa que o que intentou foi aglutinar todos os distintos programas que había esparcidos polo Concello. Entonces, nun solo programa, pois está metido todo, desde padrón, a recaudación, a xestión de convocatorias de plenos. Este último apartado do programa é o que estamos poñendo agora en marcha, que era o que quedaba de todos aqueles programas que se fixeron, o que queda ahora mismo por poñer en marcha, e de aí veñen estes problemas que estamos tendo, porque estamos, por dicilo así, en fase de probas. Tivemos algún problema ao pleno pasado, este pleno volvemos a ter algún problema e estamos intentando solucionalo. O que dis da transmisión dos plenos, precisamente, eu acórdome que cando se deu conta aquí da solicitude do Plan Concellos, criticástesnos, non sei se en xeral, se algún en particular, vou non poñer en xeral, porque a parte da subvención do Plan Concellos que viña para suministros non a dedicamos a axudas a entidades, comercio, etc. Bueno, pois unha parte precisamente desa subvención que se pediu foi para cambiar os micros e os equipos porque están fallando, precisamente, cousa que vos no seu momento criticastes. Estamos á espera de que veña a subvención da Diputación porque o investimento é importante, como foi hai 4 anos, pero, bueno, algo máis de 4 anos, pero precisamente están fallando porque estamos esperando a facer eso que vos no seu momento criticastes. Gracias, Pilar. Bueno, damos por rematado este pleno, esta sesión ordinaria. Algunha puntualización, Dolores, para reflexar en acta? Perfecto.
Bueno, vamos a pasar, terminada a sesión ordinaria, vamos a pasar a esta sesión extraordinaria do Pleno Municipal, téndose solicitado por todos os concelleiros dos grupos da oposición a celebración dun pleno extraordinario para tratar unha moción presentada polos representantes dos grupos políticos Partido Popular, PSOE e Somos Ribadumia, bueno, de acordo co artigo 78.2 do Real Decreto 2568/86 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento da Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais. Bueno, pois, nada, se celebra esta sesión extraordinaria, bueno, que empeza ahora cun único punto da orde do día, que é a moción de reprobación ao alcalde presidente do Concello de Ribadumia, David Castro Mougán. Ten a palabra un dos firmantes da moción presentada por Partido Popular, PSOE e Somos Ribadumia. Ten a palabra o concelleiro do Partido Popular para explicar a moción, Martín Vázquez. Como boas noites, gracias. Este é un pleno distinto do outro. Eu ignoro se este pleno é retribuído ou non, pero quero manifestar que eu renuncio ao que me pudese tocar neste pleno si que é retribuído, non o sei. Segunda cuestión, a moción, como a presentamos os tres, se alguén quere dar conta pormenorizada do contenido, pois que o dé. Eu non o vou a facer, supoño que todos os concelleiros deberían conocer o contenido. Seguidamente teño que decir que a moción deixa, creo que explícitamente claro, que aquí non se ven a cuestionar os feitos que envolveron digamos ese acto de convivencia, posiblemente por riba dos límites aprobados ou non o sei. Todos fixemos, seguramente estuvemos en algún momento en situación parecida, ou eu non son consciente de telo feito, pero igual sí. Mesmo cando vas pola calle, a veces estás topando con alguén e paras e xuntaste de tal, que se pase do aforo é bastante fácil, e aquí non vimos a cuestionar, creo eu, o que aconteceu ali, se estaban de festa, se non estaban de festa, que un dos puntos, o punto por autonomasia desta moción, no que fixen fincapé cando acordamos presentar a moción, foi que pola nosa parte non se iba a cuestionar en ningún momento a actuación que estaba en torno á celebración de unha festa privada, que a quien Dios se la dé, San Pedro se la bendiga. Aí non teña nada que decir, sempre cando pois cada un coide de sí mismo e non perxudique a terceiros. Pero o que sí que quixemos facer constar na moción de reprobación foi a actitude do alcalde respecto do que pasou posteriormente a que esa festa se celebrase. A festa tiña toda a razón de ser e todo o permiso do mundo, de todo o mundo, nadie se metía con eso, salvo que algún veciño se sentise ofendido pois polo ruído ou polo que fose, que aí non me meto, non o sei, non estaba ali, non o vin, non podo acusar a nadie, pero o que sí sei son os actos que se produciron a continuación, donde se vertiron insultos e amenazas a Enrique Ubiña, concretamente. Entón aí nos non podemos máis que manifestar ao alcalde que a actuación que tuvo, por eso lle presentamos aquel escrito donde se decía que o alcalde tomase a iniciativa, comparecese en público e dise explicacións. O alcalde levaríalle un minuto quedar de maravilla, pero non o fixo. En caso contrario, dixémoslle que convocase o alcalde un pleno extraordinario para dar explicacións aquí, pero pasou casi un mes e non había resposta. Como sempre, o alcalde repróchanos que temen tendes teléfono para chamar, pero cando lle toca ao alcalde chamarnos non nos chama nunca. Entón, deixando claro que nos vimos a reprobar a actitude do alcalde no que se refire a non condenar uns actos que implicaban directamente a un concelleiro donde se amenazou a ese concelleiro.
non me importa que non fixo, nin os motivos que tiña, nin por qué, nin que eu a veces o fago, xa me viches hoxe no pleno de hoxe como un ten un pronto e tal, pero o alcalde debería haber posto orden e haber dito que ese tipo de comportamentos non son recomendables, non son o máis adecuado, e que pola parte que lle tocase, porque precisamente facíase eso na súa casa, pois que tiña que haber pedido as disculpas públicas que todos lle exiximos. O alcalde tomou como unha ofensa personal que nos reclamemos isto, e creo que se equivoca outra vez. Pola nosa parte, repito, non cuestionamos a festa, pero sí a actitude do alcalde, a actitude política. Parece que aquí que ten un enconamento particular con certo concelleiro, e non podemos admitirlo. Eso poderíamos pasar a calquera de nós, ou mismo eu facelo con alguén. Eu, se o fago, terei que asumir a miña responsabilidade, e por eso lle exixo a responsabilidade do alcalde. Nada máis, gracias. Gracias, Martín. Algunha aclaración, bueno, ten a palabra ou ten algunha aclaración, observación, ou ten a palabra o concelleiro de Somos Ribadumia? Se me permitides, a moción era conxunta, pero me gustaría facer unha exposición particular, porque a moción recolle o sentir xa non das tres forzas, senón de todos os concelleiros que asinamos, e nese sentido, pois, pouco hai máis que añadir. Martín explicou bastante ben, pero a mí gustaríame aclarar algunhas cousas pola nosa banda. Bueno, é bastante raro, eu creo que temos que atender moi ben, porque ao mellor ás veces enfadamos, discutimos moito e despistámonos das cousas, pero eu creo que este é un tema moi grave para tratar con certa calma e analizalo intentando non tomalo como unha cuestión personalizada e intentar leválo polo camiño que ten que ir. Eu intentarei facer o esforzo, xa vos lo adianto tamén. É raro ver unha moción destas, pasaron na comarca vironse mocións de censura, mocións de reprobación de un partido a un concejal ou a un alcalde, pero é raro ver unha moción de reprobación a un alcalde onde todas as forzas de oposición, sobre todo forzas tan diferentes, a plantexan en conxunto. Eso non é casualidade e tampouco é que Enrique teña unha flauta e lle vaya cantando aos demais e os demais bailen. Eso non é así, é bastante partidos bastante máis grande que Somos Ribadumia. Todos teñen a súa capacidade para decidir por sí mesmos e consideraron, como consideramos nós, que había que dar este paso e facer isto. Hoxe vamos a falar moito de violencia, e me gustaría recordar dos que quedamos aquí da legislatura 2011-2015, estamos o Pepe nada máis, creo. E o asunto é que outras veces houve neste concello ataques a concelleiras e a partidos políticos, e incluso se avanzamos na legislatura do 15 po 19, incluso houve ataques moi fuertes ao noso alcalde nese momento, que eras ti. E tanto eu, como Somos Ribadumia, como todos os concelleiros en todos eses momentos que estaban na corporación, condenaron eses feitos, cales foran, sempre de maneira contundente, de maneira pública e de maneira inmediata, sempre inmediata, pública e contundente. Por eso, para nós, esta moción é moi necesaria por unha cuestión de higiene democrática. A violencia, calquera das súas formas, calquera que sea en democracia, non pode ser admisible nunca polos políticos. E as forzas políticas e os seus representantes, sean concelleiros ou non, deben dar exemplo desto sempre e en todas as situacións. E os alcaldes que nos representan ao conxunto, aínda máis. Mais alá da festa, alá dela, é moi lamentable que o alcalde, e ti podes dicir o que queres, pero vin cha cara, estabas ali mirando para min, que estuvera presente. Vamos a admitir, se queres, que non estabas ali, estabas ao lado, pero ainda así, pois, optaches ao final por non facer nada e permitir que dous convidados e amigos teus pois se comportaran pois da maneira que se comportaran. O máis lamentable dun home que, insisto, ten o cargo de alcalde, veu despois, coa falta de empatía, que eu creo que foi o principal, coas declaracións nos medios de prensa, e con esa caza de brujas de andar polos edificios colindantes ao meu e no meu, a localizar a ver quen había grabado o que había pasado para intentar que non se fixera público o que xa todo o mundo sabía o sábado ás 10 da mañá. Dende Somos Ribadumia temos claro, e así o quero expresar, que David Castro perdeu toda a credibilidade, toda a autoridade moral e ética para representar o noso concello e a nosa veciñanza en ningún sitio. Porque máis alá de que cada vez que falo, case cada vez que falo, nos mete no lío, como pasou fai unhas semanas en Cambaos,
Coño, un home que non condena o uso da violencia en tempo e forma, que minte con tanto descaro, que permite e apoia que se persiga a quen o pillara no renuncio, que despreza o resto de concelleiros elixidos dun xeito tan democrático como foi elixido el, non representa a realidade da nosa veciñanza nin do noso concello. E, dende logo, non ten autoridade ética nin moral, polo menos, dende o noso punto de vista, para falar en nombre dun concello onde a imensa maioría das persoas, mal que lles pesa a algúns e algunhas de IR, non se comportan desa maneira nin aceptan estes comportamentos. Desde o noso punto de vista, e nós dicímolo, e non nos costa dicirlo, o sea, doenos ter que dicirlo, porque no seu momento apoyamos. Pero se hai que dicirlo, hai que dicirlo. David non pode seguir sendo alcalde despois de ser feitos. E, por respeto á veciñanza, xa tiña que haber dimitido o día 5 de junio, cousa que non fixo. E que tamén é respetable. E iso lévame a outra cuestión da que quero falar, que é o partido Independentes por Ribadumia e os outros partidos todos e a vida neste concello, porque hai que darse conta de que aquí todos somos veciños. Todos somos veciños, vivimos todos aquí. Uns, o caso de David e Sofía, vivimos, podemos falar pola ventana, vivimos cerca uns de outros, e no caso máis extremo non estamos nin a 4 kilómetros, somos veciños. Aínda que non quixéramos coincidir no día a día, isto non é Madrid de Ayuso. Aquí, case a diario, uns e outros encontrámonos, que iramos ou non que iramos. Se non é tomando un café nun bar ou unha cerveza, pois é no supermercado, na farmacia, no fútbol ou en ámbitos públicos varios. E temos familia todos e todas, porque o mellor os independentes pensan que Enrique non ten familia, pero aquí temos familia todos e todas. E fillos, algúns. E os fillos e as nosas familias comparten espacio entre elas e co resto de persoas que viven no concello. E unhas pensarán dunha maneira e outras pensarán de outra. Eu, de verdade, quero preguntárvelo, porque vos pensades que non, pero a min isto tamén é bastante máis preocupado do que podes pensar. Vos pretendedes que nos neguemos a palabra entre veciños solo por ter ideas políticas distintas? En serio que neste concello as familias teñen que dividirse por cuestións políticas? Outra vez. En serio que algúns me deixachedes de falar e de saludar na calle solo porque non calei cando meteche de zapato unha vez ou dúas? Como se non meter eu? Ese é o nivel político que tendes os independentes de Ribadumia. De verdad que esta vos parece? Estou falando. De verdad que esta vos parece? Que maneira de convivir, coño? Que non é así. Queredesme dicir, de verdad, estámoslo observando e estámoslo vendo nos feitos, xa non neste, senón en outros, que aquí hai que declarar a guerra por terra, mar e aire ao que non pensa como vos, ou peor, o que vos leva a contrario, ou peor ainda, o que vos leva a contrario en público. Vos, de verdade, e pregúntolo sinceramente, porque as cousas hai nas que pensar ás veces. Queredes vivir nun concello así, dividido entre os vosos e os outros? E ademais vivir continuamente nunha guerra aberta, que é o que estamos vendo? Queredes vivir, de verdade, vou insistir, vivir indo pola carretera mirando sempre para atrás e cruzando a acera cando ven alguén que non é dos vosos? Queredes vivir así? Porque eu non. Eu non quero, e non quero aceptar que realmente queredes vivir así. Estou seguro de que non, polo menos a maioría de vos e así o penso e así o digo. Ben, dúas persoas saliron dunha casa e cargaron contra o que eles consideraron que era o culpable de que a Guardia Civil os mandara para a cama. Que fun eu, o sea, que consideraron que era eu, Enrique Ubiño. Ben, fun declarado culpable nese momento por esas persoas por ser concelleiro da oposición, única e exclusivamente por eso. E eu teño claro, e todos o temos claro aquí, que 3 anos atrás non hubiera pasado. E iso tamén hai que ter en conta. Pero mira, unha cousa que vos quería dicir eu, e que pasara? Que hubiera pasado se chego a quentarme a cabeza con esa xente baixo e lles pido explicacións? Que hubiera pasado se o mellor en vez de ser eu e outro con outro carácter e baixa a baixo a enfrentarse a esas persoas? Pois xa vos digo eu, que vamos ter un espectáculo aínda máis lamentable e o mellor, pois, algún golpe e algo de sangre na rúa e algún linchao, con moita suerte, porque esas cousas nunca se controlan. E resulta que o alcalde mira e non fai nada, ao contrario, ainda por riba. E resulta que o partido responsable de que pasen esas cousas non só non di nada, senón que ainda o xustifica. E eu a quen me quero dirigir xa non é o alcalde, porque está claro que non vai escoitar nada o que eu diga, pero a mí gustaríame dirigirme a todos os concelleiros e concelleiras de IR, moitos dos cales apenas falan nos plenos, pero están aquí. E se vos pasara a vos? E se alguén se puxera diante da vosa casa a insultarvos, a atacarvos, ou a estes faltou lle tirar pedras ás ventanas, pero se vos pasara a vos, como tomaríades ben? Sobre todo os que tendes fillos, como tomaríades que vos pasara iso?
as cousas depois evolucionan. Que pasaría se un día no cole o fillo dun, que dos meus, pois non sei, pero lle dera ao fillo outro solo porque os pais están en política e se levan mal? Porque vos pensades que esas cousas non van a pasar. Porque aquí nunca pasa nada. Aquí nunca pasa nada, pero xa vos digo, eu que si, se non lle poñemos freno a esta situación que desembocou, no que desembocou, antes ou despois, estas cousas van a pasar. A violencia, se non se corta de raíz, ven sempre de volta, sempre ven de volta. Antes ou despois un veciño cabreado subirás á moto esta, porque por cima veuse perfectamente o que pasou, e nunha discusión comigo ou con calquera dos presentes, ou con calquera familiar noso, ou con calquera que este identificado, subirá un peladinho máis, e empezamos a insultar e despois damos unha bofetadiña. E así vamos avanzando, porque a violencia, ademais, debíades ter en conta, e comunicalo por aí tamén, que non ten copyright, non é algo que se pode controlar, non vale. Non podes señalar co dedo, vamos a ir contra este, que este non vai vir nunca contra min. Porque se non, pero mellor outro sí. Hai que ter cuidado con esas cousas. Non controlamos o que pensan e o que fan as persoas. E por favor, tendes fillos e fillas. Como justificamos estes feitos? Como lle ides a dicir vos que defendedes esas actuacións? Ou cando menos nos condenachedes como se había que condenar, que se fagan? Eso choca. Unhas poucas persoas, eu sei que non sodes ni a maioría, ni siquiera todos os presentes, ni moito menos, pero unhas poucas persoas no vosso partido están remexendo o caldo. Porque estas cousas pasan porque alguén antes remexe o caldo. Senón non pasan. Esas persoas que saliron da casa e se foron a enfrentar a min, pois podía haber meses que non intercambiaban unha palabra comigo de nada e nunca máis sala dun oleo adiós e cousas do día a día. Non son persoas cos que hayamos discutido e tiñamos un enconamento de atrás. Esas persoas tiñan un odio acumulado que o soltaron nese momento porque alguén quentou o caldo, porque alguén lles estuvo quentando a cabeza. E eu pido que non esperedes a que a cousa vaya máis, Os odios son moi fáciles de crear, pero son moi difíciles despois de eliminar. E xa temos experiencia, que eu son novo, pero non son tan novo. E neste Concello xa temos experiencia neste tipo de actitudes e de accións, E precisamente o vosso partido foi moi responsable anos atrás de estar en situacións como esta. Pídovos, por favor, que non deixedes que estas cousas se repitan. Sodes concelleiras e concelleiros. Eu non sei como vos puxeron na lista, como vos ordenastes ou como non, teño as miñas sospechas, pero foxedes escollidos polo pueblo. E cara ao pueblo tendes unha responsabilidade. Efectivamente, presentamos unha moción para dúas cousas moi concretas. Reprobar o alcalde de todas e de todos, porque non é o alcalde dos independentes, é o alcalde de todos e de todas, por comportarse de unha maneira que alimenta o odio, que é inaceptable. Porque o primeiro que tiña que haber feito era coller e dicir, polo menos, todo o demais, bueno, pero polo menos eses actos son lamentables e debense condenar na primeira intervención pública. Pero non o fixo. E agora hai que votar a moción. E a mí gustaríame, pois, efectivamente, que dixeredes claramente, se por unha locura da cabeza estades a favor dese tipo de actitudes e do que pasou esa noite, ou que o condenedes como corresponde, que eu entendo que debería ser. E desto, ao final, é do que vai o segundo punto de acordo, un pouco, pedirvos que como formación política, eu sei que vos tendes unhas relacións personales moi intensas como en todos os grupos políticos entre eles, e incluso nos meus casos chegan a ser familiares, pero que actuedes como formación política, que é como estamos aquí, e que tomedes partido e tomedes decisións e actuedes. Non se pode legitimar a violencia en ningún caso, e vos tendes, e que máis vos tendes a legitimidade democrática, puxo vos o pueblo aquí con maioría absoluta, vos sodes quen decidides quen é o alcalde ou a alcaldesa, se ten que irse ou se ten que irse, tendes maioría absoluta e tamén tendes a responsabilidade. Cando un alcalde non demostra estar á altura do que debe ser o alcalde e non se comporta escrupulosamente con arreglo á imagen pública que ten que transmitir do Concello, de escoller outro candidato ou candidata, eu non vos quito a legitimidade como partido político, ni moitísimo menos. De feito, iso foi o que fixo o Partido Popular cando no seu momento pillaron a Nené por unha operación de contrabando de tabaco e houve que facelo dimitir. Porque cando pasan certas cousas, pois hai que actuar. Eu, se pensades votar en contra desta moción, que seguro que ides facer, pídovos, por favor, que o pensedes ben. Vale, eu non quero vivir unha ribadumia constante de ataques, de broncas, de peleas entre veciños por nada, de familias divididas, de veciñanzas que non se falen, onde vamos a parar?
E onde antes ou despois, porque ao final estas cousas acaban así, antes ou despois haberá un golpe. O outro día non hubo, pero podería haberlo habido. Unha forma verbal moi incorrecta. E eu creo que todos queremos vivir nunha ribodomía moito máis normal. A xente pode falar do que lle apeteza, sea de político ou de outra cousa, sin estar mirando quen entra pola porta do bar ou quen pode estar bebendo ou escoitando. Eu quero vivir nun concello así, e penso que vos tamén. E hoxe, con todo isto, xogámonos un pouco a reafirmarnos nestas cousas e evitar que fantasmas que aquí hubo anos atrás volvan. Nos próximos días, xa acabo, bueno, o resultado deste pleno pues, transmitirás a xente, salirá en todos lados seguramente, e a xente vai a saber, porque a xente vai a saber, con nombres e apellidos, pues quen votou. Os que estamos aquí, quenes votamos a favor de parar esta situación que se está dando, que cada vez vai un pouco máis adiante, e que é moi lamentable, e que é unha escala de tensión política que non se pode admitir. Tamén se vai saber quen votou en contra, por tanto, quen está, porque aquí hai que plantarse claro, ou estás a favor dunha maneira de actuar ou estás en contra dela, e hai no que decidir tamén votando. E vos, e xa remato de todo, sodes os que levantades a vosa man, non levanta nadie, pero vos tenes que tomar as decisións e despois salir á calle e explicalas. Moitas gracias por prestarme atención. Gracias, Enrique. Algúnha aclaración, observación por parte do Partido Socialista, Pepe? Sí, a ver, como empezar esta historia? Eu en este pleno pasamos por toda a gama cromática do arco político. Aquí pasouse de ter unha moción consensuada por todas as forzas, pasouse a algún rifirrafe, eu dixen que era mentira, ti dix que é mentira, e agora estamos na peor parte da política, que eu, a verdad, como di Enrique, non son tan vello tampouco, nin tan novo, pero entonces tuve a oportunidade de ver algunhas cousas neste concello, outras contaron máis, e nunca pensei pois estar nunha situación así, a verdad. Toca, é o que toca, e temos que estar a que temos que estar. A situación eu creo que está ben diferenciada por parte dos tres grupos da oposición, así o fixemos constar na moción, así o falamos e así o meditamos. Eu creo que non pode ser de outra maneira. Está ben diferenciada o que é a festa en sí, na casa do alcalde, ou onde vive o alcalde, dos feitos que pasaron a continuación de que se acabara a festa, e sobre todo, donde eu máis quero incidir, por se non quedou suficientemente claro. Aquí non fixemos lectura da moción, pero igual había que haberla lido, igual que está, xa se poñerá nas redes sociais ou onde sexa. O máis importante que hai que remarcar aquí é os feitos que non pasaron despois da famosa noite de autos, como se suele decir en términos judiciales. Que foi o que non pasou? Pois unha desescalada da situación. Eu quero deixar ben claro que un error teno calquera, o da festa. Eu teño feito festas na casa, non na pandemia, pero teño feito festas na casa, e algunha vez chamaron a atención os veciños, algunha vez ten vido a Guardia Civil á miña casa a decir, oiga, baixe o volumen, recollan, porque están molestando a xente que quere dormir. Eso pasa ya calquera. Eu creo que sería estúpido decir aquí que se pide un pleno extraordinario por culpa dunha festa. Bien, dito isto, unha festa nun contexto de pandemia ten outra perspectiva, é distinto. Xa non é o mesmo tipo de error, é un error máis grave. Se é unha festa en tempos de pandemia organizada, ou donde disfruta, ou donde está presente o alcalde, pois todavía é máis grave aínda o error, porque, como dio dito, non solamente hai que ser honrado, sino parecelo. Un alcalde non solamente ten que actuar de forma correcta, sino que ten que parecer que actúa de forma correcta. Eu non digo que haya que facer festas clandestinas nin haya que esconderse, pero eu sei que a min pásame como concelleiro, pasoume máis, pásame menos, pero pásame que a veces faz cousas ou deixes de facer cousas porque eres concelleiro. Se non fores concelleiro, pois viva a vida, entendes? E ao mellor, sendo concelleiro ou sendo alcalde, pois plantexaste as cousas de forma moi diferente.
desconozco se é o caso dos concelleiros de Independientes ou se é o caso do alcalde. Eu polo que vin ese día, para min foi un error grave. Dito eso, por ese error grave que eu considero separado do tema dos insultos, das amenazas e do tema do que pasou despois, polo tema da festa non hubo ningún tipo de declaración nos medios de comunicación pois dicindo, pois foi un error, equivoqueime e xa está, punto, acabouse. O que si lin, non sei se foi no mesmo día ou no día seguinte, foi porque eu, todo isto colleme un pouco desprevenido. Eu non me esperaba esta situación, nin os feitos que foron pasando, a verdad que me sorprenderon bastante. O que si lin nos medios de comunicación foi que, en palabras do alcalde, sí que había xente que non debería de estar en política. E aí foi onde eu dixen, bueno, isto sí que xa é de coña. O sea, isto sí que é de coña. Ahora, un alcalde que é o presidente da corporación, porque máis que alcalde é presidente da corporación municipal, iso quere dicir que non solamente é presidente desta mesa, senón de todo o organismo do Concello e de todo o organigrama municipal. Ahora é el quen escolle ou quen pon etiquetas de quen debe ou non debe estar en política. Eu entrei aquí en 2011. Entrei sin ter nin puñetera idea de como funcionaba un Concello. Ainda agora non teño moita. Pero sí que me din conta de que había pois xente que miraba por encima do ombro a outra, concelleiros que se creían máis concelleiros que outros, había alcaldes ou alcaldesas que se pensaban que por estar con 9 concelleiros eran os reyes do mambo. Despois os resultados electorales viñeron en outra dirección. Bueno, quero decir con isto que a situación que se viveu dicindo quen debe de ser ou quen non debe de ser concelleiro neste concello, é estúpido decir que non é competencia de unha persona, é competencia dos electores. Ahora ben, a mí nunca me pasou antes co Partido Popular. Eu esas declaracións nunca llas leín a ninguén do Partido Popular. E iso teño que dicilo ben claro. Porque eu sei que Independientes, por Ribadumia, ten alergia a todo o que ten que ver co Partido Popular anterior. A mellor que o Partido Popular de agora non ten, porque cambiaron as persoas, porque están nunha oposición dominante de forma política dominante, e o Partido Popular pois é unha forza que perdeu bastante apoio polo momento. Pero sei que Independientes por Ribadumia, concretamente falando do alcalde, ten bastante tirria a todo o que está relacionado coa etapa do Partido Popular anterior, por temas personales, por temas políticos, por todo un pouco, porque estando na política local o personal moitas veces roza co político e viceversa, como estamos comprobando. Pero eu teño que incidir en que nunca lle escoitei ao Partido Popular decir quen ou non quen tiña que estar en política. Obviamente o Partido Popular tería as súas tácticas, as súas estrategias, as súas formas de dominar ao rival político, sobre todo nunha posición de moita superioridade, pero eso, públicamente, nos medios de comunicación, jamás lle escoitei. E eso, precisamente, foi o que me fixo pensar en que isto xa se salía de madre. Isto xa se pasaba da raya. Eu compartín goberno con Enrique e cos concelleiros de Independientes, con casi todos os que están aquí ahora neste actual equipo de goberno. A relación, teño que decir que sempre foi excelente. Excelente. E así como sempre dixen que foi excelente, teño que decir agora que isto que está sucedendo é un error político e un error personal. Non decir disculpas, perdón ou equivoqueime pódese permitir en política sempre. Ahora, non dicilo nun asunto personal cando está proyectado desde a política é un error mayúsculo. Eu sei que os votantes van a seguir votando a Independientes, seguramente nas seguintes eleccións en vez de ter 8 pois teñan 9, ou en vez de ter 8 teñan 6 ou 7. Enrique pode que suba un concelleiro, pode que quede sin ningún, eu podo facer o mismo, PP pode subir a 5, pode baixar a 2, pero a política ten que ter unhas reglas de xogo clarísimas. Aquí estamos para facer, en teoría, un servicio público. Non estamos para ter charlas de bar, nin para permitir que se generen certas actitudes. E por que digo permitir que se generen certas actitudes? Porque, como decía Enrique antes, unha persona que non está metida en política, como pode ser estas dúas persoas que fixeron as amenazas, que non están metidos en política activa,
ese odio ou esa rebeldía, ou rebeldía non é palabra, esa agresividade que poden mostrar contra un rival político do partido con que simpatizan, esa agresividade non é gratuita, non aparece porque sí. Esa agresividade é generada por un clima de, como decir, de botemos pestes contra este porque é o noso rival político, é o que máis nos está jodendo a vida a nivel político, é o que máis nos estorba. A mí pareceme lamentable que un partido que ten 8 concelleiros, unha maioría absoluta de 8 concelleiros, se enfoque desa maneira contra un concelleiro que ten un solo asiento na corporación. Eso é de cobardes, e hai que dicilo así, é de cobardes. E a min dame vergonza que os meus antigos compañeiros de corporación estén agora en esta actitud. E dirán agora todos, caramba, como defendes ahora a Enrique? Eu con Enrique teño tido as maiores discusións políticas desta mesa. Fomos compañeiros no mandato anterior, pero xa no mandato de 2011 tuvemos lío, e tuvemos lío no mandato deste actual, principalmente empezando o mandato cando foi aquilo das mocións, ou agora sempre que saca aquí o alcalde o tema de que é que falades porque vos deixamos, porque se non tiñades que escoller un portavoz. Bien, podemos escollelo cando queirades, xa nos organizaremos nós. Agora, eu con Enrique puntos de encontro a nivel ideológico podo ter bastantes, a nivel práctico na política local teño menos. Quizás a mellor teño máis co Partido Popular que con Enrique, eso hai que dicilo. Pero, porque Enrique ten a súa forma moi particular de defender a política a nivel local. Eso sí, eu con unha persona que ten un asiento e que está sendo machacado constantemente por un equipo de goberno que ten 8 asientos, eu teño que poñerme do lado do débil, inda que a mellor en moitas ocasións non teña razón. En esta ocasión sí que ten, e hai que dicilo así. Eu creo que están nas mans de independentes por Ribadumia revertir a situación, non onte, nin hoxe, nin mañán. Seguramente esta moción vai a salir rechazada e aquí todo o mundo pa casa e ríndonos de Enrique, jaja, que parvos estes que lle fixeron un xojo a Enrique e levan unha moción rexeitada para casa e ala, a vivir la vida e seguimos co mesma. No, aquí o que se pode facer é intentar empezar a rebaixar a tensión. O pleno extraordinario é un pleno que está no noso dereito convocar. Temos bastantes máis na recámara se queremos convocalos. Non me acordo cantos, pero temos bastantes. O sea que, como a cousa se poña estúpida, pois ao mellor estamos aquí máis veces das que desearíamos todos. Claro, a un equipo de goberno con 8 concejales, eso, falando mal, súdalle. Por que lle suda? Porque aplicamos o rodillo e que se acabou. Agora, a imagen que dá Ribadumia falando destas historias, en vez de falar do que lle importa a xente, pois eu creo que a mellor non é todo culpa de Enrique. A mellor non é todo culpa de Enrique. A mellor é culpa do que pesa 80 kilos e non do que pesa 60. Eso hai que dicilo así. A violencia está claro que non chegou a máis, non hubo piñotes, non hubo cuchilladas, vale. Hoxe non nas hubo. Mañán, non sei. Moitas veces un non actúa igual de noite que de día ou como lle veña en gana. Eu chamo a que, inda que non se pida disculpas, porque ademais non mas teñen que pedir a min, desde logo, inda que non, nin a mellor é que non hai nin que facelas institucionais. Eu quería dicir antes que non había que trasladar o que ocurre na vida personal ou fora do pleno ao pleno. Eu, para min, creo que é un error. O error non é traer o pleno extraordinario a falar disto, non. O error foi estar un mes sin decir nada. E o que se dixo foi a peor. E seguramente o que se dixo internamente en reunións privadas foi moito peor. Moitísimo peor. Entonces, bueno, eu creo que o de sempre tuve a miña dúdas, pero bueno, dirigirme ao resto dos concelleiros polo horror de outro, eu discrepo deso. Cada concelleiro, eu entendo que estando nun partido, pois moitas veces a disciplina de partido pois ten as súas os seus condicionantes e é complicado. Pero bueno, a fin de contas, naquel momento das amenazas, un mensaje de WhatsApp eu creo que era máis que suficiente para desactivar todo. Aínda que Enrique quixera seguir empeñándose en mandar eso á prensa, a cousa perdía legitimidade. Perdía legitimidade. Porque aquí estamos ahora reunidos? Porque non se pide o perdón e a cousa foi a máis. E agora el ten toda a razón de pretender que se disculpe con el. Agora, xa che digo, unha disculpa institucional por un feito político ou por un feito personal fora desa institución, eu non o vexo. Nin creo que sea correcto. Xa non se vai poder solucionar. Eu hasta tiña esperanzas cando Pilar dixo que se iba a falar na xunta de portavoces de que íbamos a falar do tema do tinto. Eu preguntelle, ti me dirás, Pilar, se mentira, que estamos falando das contas, do éxito que foi o tinto. Non, vai a ser do tema do suceso que pasou no tinto. Ah, vale. Da festa, sí, ben, da festa. O sea, un mes despois
falamos da festa. O sea, o menor dos problemas, o menor dos errores, o menor o que menos gravedade ten é o que se vai a falar en un dar conta que os concelleiros non poden ter oportunidade de debatir ou de palabra ou do que sea. Bien, error tras error. E así seguiremos. Eu creo que en política eu xa non vou chegar a nada, inda que quixera chegar a algo non chegaría, e xa vou ir rematando, porque obviamente con un concelleiro para gobernar fan falta 8 ou 7 ou así, pois como comprenderedes non vou chegar a nada, nin o pretendo. A verdade que non é algo que me ilusione. En ese caso non me caen os anillos. Ahora, eu sei por experiencia propia e polo que teño visto que torres máis altas caíron. Torres de 9 concelleiros caíron estrepitosamente por atitudes moi similares e por atitudes desde unha proyección de poder moitísimo máis potente da que ten este goberno actual, porque eu recordo o Partido Popular de Louzán proyectado desde a Diputación cunha inmensa maioría de concellos, nos Alenés non se movía un, o sea, torres máis altas caíron. Eu creo que unha cura de humildade, eu non pretendo facela, nin creo que esta moción sea para eso, nin que surta efecto, pero unha cura de humildade é unha pequena reflexión creo que cada un aquí deberíamos de facer. Nada máis, realmente. Gracias. Gracias, Pepe. Algunha aclaración, observación por parte do Grupo Independientes, Pilar Martínez? Sí. Vamos a ver. Eu perdón. Non sei xusto por onde empezar. Se empezar contestando a algunhas... Bueno, vamos a algunhas afirmacións que fixestes os tres representantes dos grupos da oposición, ou empezar facendo un resume. A cuestión é a seguinte: xa empezamos ben cando unha moción conxunta, a primeira intervención do representante do PP é botarse para atrás e dicir, cuidado, eu sí, pero no, é dicir, eu non quero entrar na festa, solo ninguén se mete con iso, eu incluso puiden facer bien. E por outro lado, Pepe ahora mismo acaba de dicir o mesmo, é dicir, eu non lle quero chamar a atención aos de Independientes, en teoría non sei hasta que punto se pode, e resulta, bueno, se pode, é lexítimo, e resulta que, pois sí, é dicir, os Independientes non tendes criterio, máis menos, é o que acabamos de oír, e non temos opinión, vamos todos como burriquitos detrás de non sei quen. Bueno, non, eu creo que estiven calada mentre ti falaches, por lo tanto, pídoche exactamente o mismo, ni máis ni menos, ni máis ni menos, vale. Entonces, vexo, non sei por qué, que estades super cabreados, todos, en general. Martín xa empezou e ti estás acabando, pero bueno, vamos ao que vamos. Sobre a solicitude de pleno extraordinario, eu o que... Vos non lestes a moción, pero eu si me molestei en lela con calma, e vou ler algunhas partes para que a xente tamén saiba o que hai. Comillas, abro comillas. As tres forzas políticas representadas polos concelleiros abaixo asinantes solicitaron de xeito público a comparecencia inmediata do alcalde para dar explicacións, así como a convocatoria por parte da alcaldía dun pleno extraordinario onde debater estas cuestións e sometelas a criterio do pleno municipal. Vale. En principio, o que se fixo, é dicir, había unha acción da Garda Civil, é certo, que estivo pois na casa dos sogros do alcalde, que saibamos non se presentou ningunha denuncia nin ningunha acta, e despois houbo uns actos, os que nos vamos a referir, que parece ser que nos que vos queredes centrar para, ao mesmo tempo, botarlle en cara o alcalde que tiña certa reunión, o PP e o PSOE foron prudentes, Enrique, lógicamente, dixo que eso estaba mal, que había máis xente, bueno, vale, perfecto, non hai ningún problema. E, eso, unhas declaracións en prensa que houbo sobre insultos e ameazas, que ademais tamén en prensa se dixo que se denunciaron ante a autoridade judicial. Eu non sei se denunciaron ou non, porque Enrique Moidado, e eu sufrino dúas veces, de dicir que me ibas a denunciar, e sigo esperando. Enrique, outra vez, repito o mismo que lle dixen a Pepe, eu deixeivos falar, non interrumpín nada, polo tanto, pido o mismo, nin máis, nin menos. Nin máis, nin menos. A mí non me vas facer entrar a xogar no teu xogo. Entonces, dúas veces me amenazaches con levarme ao xulgado, sigo esperando, lógicamente.
paréceme moi ben, precisamente vas a reforzar os meus argumentos con eso que acabas de enseñar. Vale. Entonces, pois eso, unha denuncia que en teoría se comentou na prensa que iba a presentarse. Vale. Lóxicamente a nos non nos tes que dar explicacións, eu entendo que está presentada. Bien. Ahora, solicitaron de xeito público. Aquí o único que solicitou, como hai que solicitar algo, foi o Partido Popular. Porque facer un comunicado que se mete en prensa, falar en prensa, con telecincos, o circo que se montou aqueles días, máis solicitar que compareza o alcalde públicamente nas redes sociais, é dicir, así non é como funciona un concello, nin como funcionan os concelleiros que saben como funciona un concello. E vos fostes parte do equipo de goberno cando fostes, se debería de saber como funciona un concello. Bien. Aquí o único que presentou un escrito solicitando algo foi o Partido Popular. Os outros dous dedicástesvos á prensa máis ás redes sociais. Comunicados por aquí, comunicados por ali, pero ninguén veu o Concello, salvo o Partido Popular, a solicitar o pleno extraordinario. Bien. Volvo a ler textualmente. Despois de varias cousas, optando o alcalde pola opción de incluir un punto na orde do día do pleno ordinario do 1 de xullo. Efectivamente, como se dixo varias veces, na xunta de portavoces, falamos de que o alcalde iba a dar as explicacións correspondentes sobre o que pasou ese día. Bien. Non pasa nada. O que poñedes tamén textualmente é, despois, non supoñe máis que aportación de información, sen posibilidade de intervención por parte da oposición. É dicir, en que quedamos? Queredes información ou non queredes información? Porque, se queredes información, se pon un punto na orde do día no que se vai dar esa información e resulta que convocades un pleno extraordinario cando se vos vai dar esa información, que pasa? O que queremos é o de sempre, montar un circo. Como non se obtivo o rédito político na fin de semana da festa do Tinto, que pretendiades botar todo abaixo o traballo da Comisión de Festas, que traballaron moito e con moitos problemas polo tema do COVID, para celebrar o pouco que puidemos celebrar, pois claro, hai que botar abaixo a festa de calquera maneira. Entonces, non vos saiu ben. Entonces vamos agora por un pleno extraordinario. Bien. Respecto ao que pon na moción do pleno extraordinario, na moción de reprobación, volvo a ler textualmente. Episodio de ameazas públicas verquidas a pé de rúa contra un concellero da Corporación Municipal. Baseadesvos nese episodio para realmente, porque levadelo feito xa no pleno anterior e seguides neste, sobre todo o portavoz de Somos Ribadumia, falar de festa ilegal, falar de que a Guardia Civil, poñer en dúbida o traballo da Guardia Civil, que eso, en teoría, ao menos sei que che contestaría a delegada, pero bueno, supoño que se che contesta algo, non lo farás saber, lógicamente. E tamén se di textualmente, estando presentes tanto o concelleiro aludido, que me supoño que Enrique, como o propio alcalde. Non é certo, e ademais, públicamente se dixo, como se fixo constar en acta aí no pleno anterior, que había máis concelleiros do equipo de goberno nesa presunta festa e nesa disputa que houve despois. Mentira tamén. Sigo lendo. Comillas. As persoas da disputa esta forman parte do entorno máis próximo ao alcalde e a unha das concelleiras de IR, e que os feitos aconteceron á saída da casa onde reside David Castro logo dunha intervención policial. Vale. Despois falamos de que nos metemos, e agora che contestarei o que dixeches, hai un pouco sobre quen provoca a quen, aparte dito por ti. Falamos de que nos metemos na vida privada de xente, de que atacamos, de que machacas, dixeches esa palabra, machacades, non, está machacado, e machacades o débil. Bien. É dicir, aquí o que pasou é xusto o contrario. O que se fixo foi gravar hacia unha propiedade privada, que ademais non é do alcalde, donde ademais viven menores. Bien, non vos importou. Supoño que haberá máis grabacións que non hai o que hai que ter a sacalo públicamente, porque sabedes que podedes ter algún problema, porque seguramente hai menores e parvos non sodes. Sigo. Textualmente,
A falta dunha resposta contundente contraria a este tipo de actos por parte de David Castro e de IR, que aquí vamos ao meollo da cuestión, dá a entender á cidadanía que o alcalde de Ribadumia e o seu partido aproban estes comportamentos, e iso é inaceptable. Estades presupoñendo algo que non é verdade, porque eu vou vos dicir máis, e fijo que vos ides molestar, pero é a verdade. Vamos a ver. Que eu non me manifeste ou non nos manifestemos e condenemos públicamente algo que pasou, por un lado, acusábasnos de que non paramos a desescalada. Si seguimos co tema, igual hai máis problemas, entonces. Nos o que fixemos foi manter, pasa o tempo, non fixemos máis declaracións das que se fixeron ese día, porque non houbo máis declaracións que as que se fixeron ese día, e pola nosa parte, e gracias a eso, a cousa foi amainando. Bien. Non houbo máis incidentes, vos mesmos o dixestes. No, Pepe, non houbo. Ahora, dígovos unha cousa, aquí moitas veces, varias veces, incluso cando estabades vos no equipo de goberno, se fixeron, non manifestacións, condenouse públicamente, saímos aí afora, a condenar públicamente, por exemplo, actos de violencia machista. Vos non estivestes. Incluso erades membros do equipo de goberno. Eso que quere dicir? Que estabades de acordo con eses actos de violencia machista porque non o condenastes expresamente? Sei que vos ibades cabrear, pero é o mismo argumento. Ti non condenas, ti aceptas. É o mismo argumento, claro. Sigo. Podo seguir? Deixadesme seguir? Vale. Outra das cousas que soedes dicir, sobre todo por parte do PSOE e do PP, somos, pois, igual menos porque non tivo tantas cousas, pero bueno, é que hai que, digo a nivel incluso nacional, hai que respetar a presunción de inocencia, non se pode prexulgar nin votar a opinión pública en contra da xente, é dicir, claro, pero iso é cando é dos vosos. Cando é dos demais, resulta que o que facemos é xa presupoñer que hai unha persona que insultou, hai unha denuncia posta, supoño que haberá un xuiz que dé ou quite razóns, porque entendo que haberá un xuiz que dé ou quite razóns, e será o mellor aí cando haxa que facer as declaracións. Eu vou che poñer un exemplo moi recente que ademais toca a ti. Que pasou co alcalde da Illa en 2015? O alcalde da Illa en 2015 foi acusado de acosar a unha persoa por teléfono. Si no 2015 se lle monta o circo mediático que vos estades montando ahora mismo, que non sei se lle montou, acaba de sair inocente. Acaba de sair inocente. Pepe, volvo a dicir o mesmo. Estou che dicindo un caso dunha persona que foi acusada públicamente e que agora, 4 anos despois, foi declarada inocente. Sigo, Pepe, sigo. Podo seguir? Pepe, podo seguir? Vale. Podo seguir? Vale. Respecto do que son as declaracións propias de contra David, xa el se defenderá, entendo, eu o único que vos quero dicir aquí é que soedes, en general, ver a palla no ollo alleo e nunca vedes a viga no voso. Eu teño teño bastantes casos aquí de casos, incluso condenas efectivas dos 3 partidos, donde houve unha condena pública ou houve unhas declaracións desafortunadas, por non dicir moi desafortunadas, onde nin o PP, nin o PSOE, nin Somos como parte das Mareas, nin instou, nin reprobou, nin fixo crítica pública sobre esas cousas. Por poñer un exemplo, volvo ao mismo, vemos a palla no ollo alleo e nunca vemos a viga no noso. Por poñer un exemplo, si queredes poñovos aí, pero simplemente resumo. Hai pouco, no PSOE de Madrid, por exemplo, houve unha deputada, Pepe, non te rías, houve unha deputada, unha afiliada do PSOE importante, que insultou a Díaz Ayuso, chamouna ignorante. Non vin que ninguén do PSOE saíse criticando eso. Do PSOE en general e do PSOE de Ribadumia en particular. Outro exemplo. Tiñades unha candidata, unha tal Inés Rei, que supoño que che sona, vamos acercando. Inés Rei, que supoño que che sona, que no seu momento é abogada, ou era abogada,
e, pois, en certo xuízo, foi moi criticada porque acusou a unha menor nun caso de abusos para defender o cliente, porque lle tocou, pero acusouna de forma que incluso a Fiscalía lle chamou a atención. Bueno, pois esa señora, hoxe é alcaldesa de Coruña. Hai outro caso en Santiago, Enrique. Que pasou coa vosa Paula Quinteiro? Non, nada, non. Era das Mareas, lógicamente, onde estabas ti. Podo seguir. Unha persona que, abusando da súa posición como deputada, seguiu, o sea, insultou a policía, presumiu de que era deputada e non te metas comigo que o que podo facer, e seguiu sendo parte das Mareas. Seguimos máis pa cá. Hai uns días, que pasou, que declaracións fixo o presidente da Xunta, presidente do PP, sobre a condena a certo alcalde veciño, mantelo no cargo, e máis, acusar ao PSOE de que son os que insultan. E o último, que ese sí que xa nos toca, eu non vin aquí, hai un que foi concelleiro daqui, que ademais é parte do Partido Popular de Ribadumia, que acaba de ser condenado por prevaricación, tampouco vin o PP instar, nin reprobar, nin expulsar. Entonces, aquí todos tendes, neste caso, para ter. Acabo. Estades instando a IR, a Independientes, a facer algo que en teoría é propio noso. Me parece moi ben que miredes por nós, que miredes pola nosa legalidade. Ahora, o de que machacamos eu recórdoche que cando formábamos parte do equipo de goberno, a dúas concelleiras deste equipo de goberno se lle chamaba Rottweiler desde certas páxinas afíns a, non oín ningunha defensa nin ningún ataque a certas páginas que, pois, nós tamén temos fillos, Nós tamén temos fillos. Entonces, Enrique ten un problema, baixo o meu punto de vista, que, pois, cree que todos, que o centro do mundo, que todos van a por el. Non, Enrique. Dixen antes que o mismo Pepe é quen comentou, cando dixeches o de somos cobardes, non vamos a por el. El é o que provoca. Ti acordaste que nos dixeches en certa comisión que chegamos aquí? Dime, Enrique, que che diga que está en por si queres ir a sacarlle fotos. Por eso che digo, quen está provocando, Pepe? Eu. Estou provocando eu? Que ni siquiera hai ninguna foto ni ningún vídeo. O que pasa é que xa nos montamos unha película que me persigue, unha caza de bruxas. Por favor, un poquito de seriedade. Eu non pensei que chegaras ata ese punto, Pepe, pero bueno, machacamos e, pois eso, estamos creando unha cidade sin lei que só percibides vos porque queredes sacar o rédito político que queredes sacar. Por certo, os meus compañeiros, Martín só dixo, el, supoño que sois compañeiros tamén, os meus compañeiros acaban de poñerme por aí que eles tamén renuncian, lóxicamente, o que non cae de caixón porque a vos non vos oín dicilo nas vosas intervencións, a cobrar o do pleno. Gracias, Pilar. Bueno, vou a facer un repaso. Non estou para nada de acordo coas interpretacións subxectivas por parte de Somos Ribadumia, de Enrico Ouviña, nin coas túas, Pepe. Vou explicarlo por qué. Vou intentar dar unha explicación de todo. No caso teu, Martín, pois a verdade é que tampouco sei exactamente que é o que quixeches facer. Teño dúdas do que quixeches facer. Si mal non me confundo, eu despois vou a tratar de toda a moción que foi presentada, tratar de describila para facer unha valoración, non? Pero creo que o que te molestou en todo caso, polo que puden interpretar, é que
fixésemos unha crítica hacia un membro, neste caso de Somos Ribadumia. Agora vindes a protexelo, o cal me parece ben, eu vou a dar as miñas a miña opinión. Eu creo que esta é unha moción política, non é un tipo de... é unha moción política, claramente. É unha moción que, como dixen antes, na xunta de portavoces se explicou que se iban a dar as explicacións oportunas, e 4 días máis tarde, antes do pleno, ou pretendías que se fixese un pleno extraordinario. Non somos un goberno democrático. Despois vou falar da palabra democracia, que tamén ven na moción, e, polo tanto, damoslle curso sin ningún tipo de problema e sin ningún tipo de problemática, porque ademais entendemos que é así, e aparte eu creo que este equipo de goberno sempre foi transparente, sempre dou a palabra para poderse expresar. En esta moción creo que cada un de vos falou largo e tendido, e, bueno, creo que ten que ser así. Vou aclarar un pouco todas estas cuestións. No párrafo número 1, dicides que a labor da oposición é realizar a labor de control, de fiscalizar o equipo de goberno. Nos entendemos que efectivamente esa é a función, pero tamén entendemos que nunca é difamar nin decir mentiras. Eso non é unha política seria. Eso é unha política, perdón pola expresión, é un pouco política basura. Pouco política basura. Na política hai que ter seriedade. Non hai que ter ese obxectivo de persecución política. Cando se dou conta neste pleno, que se iba a dar conta, eu si iba a dicir que os pleno este son 900 euros. Eu espero que todos os representantes políticos que renuncien a esta cota, xa o dixeches ao principio da intervención, pero espero que Somos Ribadumia que renuncie, espero que Pepe renuncie, espero que os demais concelleiros tamén renuncien, porque convocar un pleno extraordinario pois supón un custe ao Concello de Ribadumia. E nós creemos que ten que haber labor de oposición, ten que haber un control e fiscalizar, por suposto, a acción do goberno, e estamos totalmente de acordo. No párrafo número 2 dicides que referidesvos á noite do venres 4 ao sábado, episodio de amenazas públicas. Eu creo que vou a tratar de explicar, e creo que todos os comentarios que fixestedes eu creo que van a ter resposta. Referidesvos ao episodio de ameazas públicas contra un concelleiro de Somos, dicindo que o alcalde que estaba presente. Eu teño que negar que o alcalde David Castro estuvese presente. Teño que negar que o alcalde David Castro estuvese presente. David Castro, en todo momento, estuvo na súa casa, na súa vivenda ou na casa dos sogros. Ao final de todo, acerqueime á cancela e percibín que había un pequeno alboroto ali, nada máis. Non son consciente, nin estuve nesa problemática, nin son consciente, nin sabía que había esa problemática. Logo me enterei polos medios de comunicación. Sí, pero eso é así, Enrique, eso é así. O resto é un invento teu. Despois, tamén, dicir que é condenable a acción do concelleiro de Somos. É condenable a túa acción, provocando ao personal, porque todo é condenable a acción esa, por suposto, pero é condenable a provocación que faz coas túas grabacións. Sí, coas túas grabacións. Porque estás grabando nunha propiedade privada ás persoas, á familia, meus sogros, pode ser a miña filla, etcétera, etcétera. En todo caso,
todas as accións de ameazas e insulto son rechazables pola miña parte e por parte dos independentes de Ribadumia. Tamén debería de selo para os demais concelleiros, incluídos Somos Ribadumia. Temos exemplos de provocación nos distintos medios de comunicación, temos exemplos nos boletíns que faz, nos que buscas a provocación, nos que buscas o insulto, no que te aproximas ao desprecio, etc. Eso non fai falta que o diga eu. Eso calquera persoa que lee os medios de comunicación, calquera persoa que lee o boletín que publicas ou as redes sociais que utilizas, que eu non as sigo, según me transmiten, pois, son unha provocación en moitos casos. Eu nunca vin a ningún membro do PSOE ou do Partido Popular condenando o vocabulario que empleas pedindo a dimisión. Nunca. Recordarlle aos membros tamén, eu quero recordarlle aos membros do Partido Popular que tiñan unha división entre os veciños de Ribadumia. E non se trataba a todos os veciños por igual, Martín. Cando chegamos aos independentes, todo eso desapareceu. Todo eso desapareceu. Todos os veciños, independentemente da súa cor política, son tratados por igual. Non creo que poida haber ningún veciño que poida dicir que por ter unha cor política que poida ser tratado de distinta maneira, porque non é o caso. Cando nos chegamos ao goberno, demos un cambio total á transparencia, á forma de facer política. E iso vai para ti tamén, Pepe, porque antes nos acusaches de algo que entendo que non pode ser. Cando falades no punto número 3 da moción da imaxe pública do Concello, a imaxe negativa do Concello leva a cabo o concelleiro de Somos Ribadumia, co beneplácito e co consentimento por presentar esta moción do PSOE e do Partido Popular. Posiblemente, non é que sexa o primeiro punto de España, pero si un dos primeiros puntos de España nos que o PSOE, nos que Podemos, Somos Ribadumia e o Partido Popular de Ribadumia vos poñedes de acordo. Que vos poñades de acordo o PSOE e o Partido Popular non pasa nada, incluso Somos Ribadumia non pasa nada. Incluso iso é bo en política, porque é bo en política. Pero que non se pode ser é radical. O que non se pode ser é radical. No punto número 5 da moción falades de accións condenables. Dicides que hai que evitar levar as diferencias políticas ao ámbito personal. A gravidade dos sucesos inaceptables en democracia. E que nós estamos de acordo con eso. A defensa dos ideais de maneira democrática. Estamos de acordo. Parte desto está contestado no punto número 2. Pero na defensa dos ideais de maneira democrática, nunca utilizando o radicalismo. E nunca caíndo no desprecio, nunca caíndo no insulto, nunca caíndo no menosprecio, pero é certo, isto non fai falta que o diga eu, Enrique, é que isto está nos medios de comunicación, isto está no boletín que ti publicas, e hai exemplos deso. Eu podría che dicir, cando falas de cacicada, cando falas de cafrada, irresponsables, persecución, estar por encima da lei, pero sentido común, fai falta paciencia, Enrique. Eu creo que estás obsesionado. Este equipo de goberno é o máis sensato para todos, incluso para o goberno da oposición. E ten que ser así, non pode ser de outra maneira. Ti estás utilizando unha política dunha maneira pouco seria. Teño que dicir que, por suposto, que non se pode xustificar ningún tipo de acción violenta. Por suposto que non se pode xustificar ningún tipo de acción violenta. Nin verbal, nin física, nin tampouco se pode provocar a crispación, nin a persecución con grabacións, que só Somos ten constancia, porque non sabemos o que ti tes grabado. Pero non solamente neste tema, posiblemente en outros temas tamén.
estás atacando a intimidade das persoas, xa non solamente a nivel político, que ao mellor iso tamén influye, incluso da familia, a nivel persoal, que iso é peligroso. Iso é peligroso. Porque políticamente, se o xogo é así, pois incluso poderíamos aceptar. Cando estamos falando da familia, cando é un ataque personal, pois iso xa é máis peligroso. Teño que dicir que ti que vives no segundo piso, me parece, a 10 metros da miña vivenda, donde tiña unha piscina para a nena, cambiaina de sitio. Cambiaina de sitio. Pola persecución que estás a levar a cabo. No, iso é así. No, sí, pero é así. É así. No, é así. O que estou dicindo é así. Mira, Enrique, temos probas públicas feitas por ti, ademais, porque hai exemplos de grabacións cando gravaches a unha nena que iba ao CRA de Ribadumia. Sí, é así. É así. Cando unha nena iba ao CRA de Ribadumia e a gravaches, non sabemos o que ti podes ter grabado. Esa é unha persecución a unha familia, unha persecución a un equipo de goberno. Cando gravaches a esa nena, Enrique, a familia veu aquí, ao Concello de Ribadumia, porque te quería denunciar e quería que o autorizásemos. Quería que o autorizásemos porque fixeches unha grabación sin o consentimento da familia. Este equipo de goberno, e eu persoalmente, falei coa familia para evitar ese tipo de denuncia. Que che quede claro. Vale, entonces estás acostumbrado a facer este tipo de traballos. Mira, aquí te levantaches nun pleno, no anterior pleno, porque dicías que estabas observando unha persecución. E como non che gustaba escoitar os dous puntos que se iban a tratar, os xustificaches como unha persecución. Na política hai que ser máis caballero. Non vin a ningún membro do Partido Popular de Ribadumia nin ao Partido Socialista de Ribadumia criticar, poñer en duda a grabación do CRA de Ribadumia, da nena esa do CRA de Ribadumia. Eu non vin a nadie. Pero evidentemente sí, pero fixeches unhas grabacións que ademais as publicaches, e que as publicaches ti, e sacaches nos medios de comunicación, e a puxeches nas redes sociais. Eu non vin a ningún membro da oposición poñer en duda a túa actuación. E iso é triste. Bueno, eu podo che dicir, se as biches ou non as biches, se as biches ou non as biches, creo que é unha responsabilidade túa. É unha responsabilidade túa, Martín, é unha responsabilidade túa saber o que pasa no Concello e saber o que pasa cos partidos ou co grupo da oposición, porque iso é política municipal. É un caso grave. No punto número 6 desta moción que presentástedes, din que David Castro, lonxe de condear este ataque, din que fixe unhas declaracións públicas lamentables. Creo que estou contestando puntualmente a todas as actuacións ou a todos os vosos comentarios, menospreciando a función dun concelleiro, amosando un perxuicio, dicides vos, a esa persoa e por extensión ao resto da corporación. Eu teño que dicir que todos os ataques son denunciables. Todos os ataques son denunciables. E para iso están tamén os xulgados. É dicir, se alguén considera que hai un ataque, que presente unha denuncia. Para iso están os xulgados. O que non se pode condenar con un criterio pouco formal. Pero tamén quero dicir que non despreciei a ningún concelleiro. E digo e reafirmo que lonxe das explicacións, de dar explicacións, o que dixen nos medios de comunicación, amplío. E para ser concelleiro de Ribadumia, que eu creo que iso é importante, hai que dignificar a política. E da maneira que estás a facer política, non a estás dignificando. Non é que o diga eu,
e que o di moitos veciños. Fai falta xente seria, que lles gusta a política e que non persiga as persoas, que traballe por un pobo, que traballe pola igualdade para todas as persoas e non se pode dedicar a difamar, a non dicir verdades. E dunha mentira querer facer unha verdade, Enrique. A min o que máis me preocupa é que os partidos da oposición, que son grandes partidos, Partido Popular e PSOE, che sigan a corriente. Eso sí me preocupa na política. E eu sí teño claro que para estar en política, e sobre todo na política municipal, porque se pasamos a outro ámbito político, pois autonómico, estatal, pois ao mellor pois habría que actuar de outra forma, pero no ámbito municipal hai que ser persona, hai que ser veciño. E iso creo que é o que che falta. Un pobo como a Ribadumia, o positivo para nós é que nos conocemos todos. Todos saben quen é David Castro, todos saben quen é este equipo de goberno e todos saben quen eres ti. Todos saben quen é Pepe e todos saben quen é Martín. Ese é o bo. Ese é o bo. Ese é o bo. E todo este show político prodúcese co consentimento, porque este é un show político que se montou, este pleno extraordinario, é gracias ao apoio do Partido Popular e do PSOE de Ribadumia, que eu considero que son grandes partidos, tanto a nivel local, como a nivel autonómico, como a nivel provincial, como a nivel estatal. Por iso creo que tamén as persoas que representan a eses partidos teñen que estar un pouco á altura das circunstancias. E no punto número 8 falades de democracia. Hombre, cando falamos de democracia, nós o que non podemos é aceptar que ningún membro de Somos, nin do Partido Popular de Ribadumia, nin do PSOE de Ribadumia tampouco, nos dé leccións de democracia, porque non pode ser. Para darnos de lección de democracia, primeiro hai que actuar con moi boa intención. De momento, eso non se produce pola túa parte. Non me gustaron, posiblemente, as declaracións de Pepe. Posiblemente, porque non comparto con el moitas cousas. Evidentemente, Pepe, non somos nós, os independentes, que temos que quitar e poñer aos concelleiros. Para iso está o pobo. Hai partidos políticos e os veciños deciden, as forzas políticas, e polo tanto deciden os concelleiros. Porque ten que ser así. Pero evidentemente é desexable que na política os representantes ou os concelleiros que representan os partidos políticos teñan humildad, seriedad e que lle guste traballar para o pobo. Iso é importante. E se nas declaracións me refería en algún momento, me refería para esos términos, para eso que acabo de dicir. Porque me parece que a política é algo serio, díxeno moitas veces. A política é algo serio. E con esta forma de facer política deixa de ser serio. É normal que os veciños, que a poboación, que o cidadán, vendo estes shows políticos, teña aos políticos, nos considera aos políticos no ámbito municipal, no ámbito provincial, no ámbito autonómico, no ámbito estatal, como algo pouco serio. Porque esta maneira de facer política, o normal é que calquer veciño sensato pense que os políticos non ten validez. Por iso cada día tamén é máis difícil que haxa políticos. A democracia, recordarlles aos partidos políticos de que somos Ribadumias e tamén ao Partido Popular que este goberno goberna para todos, xa o dixen antes, para todos igual, independentemente da cor política, e para todos os veciños. Antes non se facía así, señores do Partido Popular de Ribadumia. Antes había persoas que eran máis atendidas e hai persoas menos atendidas. E iso era, precisamente,
en función da cor política. De aí o fracaso do Partido Popular nas eleccións do 2015. E eu entendo, Pepe, que hoxe podemos estar en política e mañán non temos por que estar en política porque os veciños non deciden que estemos en política. E non pasa absolutamente nada. Nos vamos a aceptar sin ningún tipo de problema cando eso suceda. Se algún membro de Somos Ribadumia, Partido Popular de Ribadumia ou PSOE de Ribadumia considera que actuamos de maneira ilegal e consideran que é denunciable, teñen que acudir e invitámolos a ir ao juzgado a presentar unha denuncia. Que denuncien os juzgados. Nos invitámosvos que eso sea así, porque nos consideramos, e eu personalmente considero, que traballamos moito e considero que as nosas actuacións sempre son moi prudentes, creo que moi serias, aínda que poidamos ter errores que tamén os temos. E todo o resto é circo político. En algún momento se dice pamplinadas, xente pouco seria. Cando falamos de democracia, hai que dicir que nós gañamos as eleccións do ano 2019. Non queremos difamar, dicir mentiras para gobernar. Gañamos democráticamente. Nas próximas eleccións de maio de 2023 teredes unha oportunidade as distintas forzas políticas de gañar as eleccións. Se é así, nós, como equipo de goberno, como Independentes por Ribadumia, felicitaremos. Agradeceríamos ao pobo do Concello de Ribadumia a oportunidade que nos brindaron de gobernar 8 anos e se non é así, tendes que seguir esperando. E remítome, Pepe, que hoxe estás en política porque tes apoio e mañán posiblemente non estés en política porque che quita un apoio. Cando sea así, democráticamente o aceptaremos, pero non por leccións pouco serias ou por querer eliminar a un alcalde, a un equipo de goberno sin unha base sólida para poder facelo. Dixen que a xestión deste equipo de goberno é moi seria, moi transparente. E se algún membro do Partido Popular de Ribadumia, de Somos Ribadumia e do PSOE de Ribadumia ten dudas, dixen antes, invitámosvos a que denuncie. O resto, xa dixen, son pamplinadas políticas. E cando hai que dimitir, e cando hai xa unha causa máis que justificada. Dixen antes que en todo caso lle pido disculpas a aquelas persoas que puderan estar ofendidas pola actuación de unha festa que estaba limitando pois a corrección, digamos. Díxeno antes, díxeno algunha vez, somos tan democráticos este equipo de goberno que ao grupo mixto lle demos a oportunidade e non lle vamos a quitar de que falen cando eles consideren oportuno. Se actuásemos coa lei na man, porque isto tense que saber, se actuásemos coa lei na man, dos dous solamente podría falar un. E para rematar, é unha pena que esta festa do Tinto, esta 48ª edición da Festa do Tinto, que foi un éxito da organización, que hai que felicitar a toda a comisión organizadora, a todos os colleiteiros, a todos os catadores, a todas as persoas que de alguma maneira pois axudaron a levar a cabo esta festa, que creo que despois da pandemia ou en pandemia foi un dos eventos, e así non lo manifestaron distintos medios de comunicación, estábamos en observación para ver como se organizaba, porque estábamos saindo dunha pandemia e se nos estaba observando. Creo que foi un éxito, e os membros da oposición intentan manchar a imaxe do Concello de Ribadumia nun día especial, dicir que un día especial como é a festa do viño tinto, ningún concelleiro de Somos Ribadumia nin tampouco do PSOE asistiron á festa, igual que outros eventos. Non, ningún representante.
ningún concelleiro, ningún concelleiro, por suposto, ningún concelleiro, ningún concelleiro, que os concelleiros son os que teñen que estar, precisamente, e foron invitados os concelleiros, ningún concelleiro de Somos Ribadumia, ni ningún concelleiro do PSOE estuvo no evento cando é a festa máis importante deste concello. Foi unha xuntanza de amigos moi normal, con moito respeto ao COVID, esta actuación. Pido disculpas ás persoas que, pois pudesen estar ofendidos, pero é certo que hubo xente que intentou quintar de contexto esa actuación, querendo perxudicar a imaxe do alcalde e querendo perxudicar a imaxe do concello. Como dixen antes, moi peligrosa, xa non peligrosa, tendo un concelleiro a 10 metros da túa vivenda, hombre, ilegal, ou que se fose con esa contundencia que se quixo reflexar nos medios de comunicación, eu non vou a dicir que este ben, pero si vou a dicir que non foi tan alá como trataches de expresar en todos os medios de comunicación. En todo caso, se foras un caballero, tamén xo teño que dicir, podías baixar e dicir, oye, David, se tú estades pasando, pois, podías incluso, pero faltache caballerosidade. Eu, en cambio, a familia que te intentou denunciar, entendes o que quero dicir, por gravar, tratei de evitar ese tipo de denuncia. Pasamos a votar este punto da orde do día do pleno extraordinario. Dolores, algunha aclaración? Este é o pleno pedido pola oposición. Sí, eu creo que xa debatístedes, xa vos demos a oportunidade de expresarvos e nós fixemos, por suposto, tamén a nosa intervención e a nosa aclaración. Creo que todas as dudas que pudestedes presentar ou que vos pudiedes ter dudas, se fora o caso, creo que quedaron contestados. En gran parte por Pilar Martínez e noutra parte no que afecta a miña persoa. Pasamos a votar este punto, Dolores. Pasamos a votar este punto, Dolores. La propuesta de acuerdo es que el pleno de la corporación... Perdona, Dolores, perdona, que quero rematar dicindo que eu me vou abster deste pleno. O sea, me vou abster desta votación, perdón. Serán os compañeiros de Independentes por Ribadumia os que decidan Vale. Vou a pasar a absterme e son os compañeiros que nos deciden esta votación. Dolores. Se pasa a votar el siguiente asunto. El Pleno de la Corporación Municipal de Ribadumia reproba ao concelleiro de Independientes por Ribadumia e alcalde de Ribadumia, don David Castro Mogán, polo seu comportamento, a súa actitude e as súas declaracións públicas logo do ataque acontecido a un dos membros da Corporación de Ribadumia. Que o Pleno da Corporación Municipal de Ribadumia insta ao Partido Independientes por Ribadumia a tomar e facer públicas as medidas de corrección oportunas ante as actitudes e declaracións públicas do seu concelleiro, don David Castro Mogán. Votación. Abstencións. Votos a favor. Votos en contra. Gracias, damos por rematado esta sesión extraordinaria. Hasta luego.